Boas tardes, señoras e señores concelleiros, público que nos acompaña, funcionarios, medios de comunicación. Imos dar comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación correspondente ao mes de marzo do ano en curso. E comenzamos, como sempre, polo primeiro punto do día, que é a aprobación da acta ordinaria do día 23 de febreiro de 2026. Alguna cuestión acta? Non hai, por tanto, votamos. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Segundo punto, tomo de posesión do concelleiro do Grupo Municipal do Partido Socialista, don Miguel Tomé López. Señor secretario, proceda. En relación con dito punto, por esta Secretaría emitirse o seguinte informe. A toma de posesión é requisito necesario para adquirir a plena condición de concelleiro ou concelleira, de acordo co que dispón o artigo 188 da Lei Orgánica de Régimen Electoral General e iniciar o exercicio do mandato, e ten que producirse de forma inmediata e sen demora no primeiro pleno que celebra a Corporación. Conforme aos artigos 37 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, e o 195 da Lei Orgánica 5/1985 do 19 de xuño do réximen electoral xeral, a toma de posesión e o xuramento ou promesa ha de facerse ante o Pleno da Corporación. O artigo 75.7 da Lei 7/85 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, exixe aos representantes locais que antes de tomar posesión presenten declaración sobre causas de posible incompatibilidade e sobre calquera actividade que lles proporciona ou poda proporcionar ingresos económicos, formulando, así mesmo, declaración dos seus bens patrimoniales e da participación en sociedades de todo tipo, con información das sociedades por elas participadas e das liquidacións dos impostos sobre a renta, patrimonio, no seu caso, e sociedades. Don Miguel Tomé López presentou ante esta Secretaría Xeral ditas declaracións. A Xunta Electoral Central emitiu con data 5 de marzo de 2026 a certificación do tenor literal seguinte. Credencial de concejal. Don Eduardo Calvo Rivas, presidente de la Junta Electoral Central. Expido a la presente credencial expresiva de que ha sido designado concejal del Ayuntamiento de Monforte de Lemos, Lugo, don Miguel Tomé López, por estar incluido en la lista de candidatos presentada por el Partido de los Socialistas de Galicia, PSOE, a las elecciones locales de 28 de mayo de 2023, en sustitución por renuncia de doña Margarita López Rodríguez. A efectos de su presentación en el Ayuntamiento de Monforte de Lemos, Lugo, expido la presente en Madrid a 5 de marzo de 2026. Por lo tanto, procede que don Miguel Tomé López preste xuramento ou promesa para tomar posesión do cargo de concelleiro do Concello de Monforte de Lemos, para o que lle prego acérquese á mesa da presidencia. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Monforte de Lemos con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado do Estatuto de Autonomía de Galicia. Pois, enhorabuena. Moi ben, pois perfeccionada a condición de concelleiro, pode participar no pleno, con pleno dereito, igual que os demais concelleiros e concelleiras da Corporación. E pasamos ao terceiro punto da orde do día, que é a aprobación inicial da modificación do vixente orzamento vía suplemento de crédito polo importe de 1.726.580,25 euros. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos señores concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e que se somete a decisión plenaria.
Moitas gracias, señor secretario. Para exponernos en que consiste esta incorporación de remanente, ten a palabra dona Gloria Prada. Gracias, presidente. Buenas tardes a todos y a todas. Bueno, pues como se desprende de la documentación que obra en su poder, traemos al presente pleno la incorporación de remanentes del ejercicio 2025 al presupuesto del año 2026, por un importe de 1.726.580,25 euros. Y lo hacemos desde la responsabilidad, la planificación y, sobre todo, con el compromiso hacia nuestros vecinos y vecinas. Estamos ante una herramienta legal y habitual en la gestión económica municipal que permite aprovechar recursos ya existentes para dar respuesta a las necesidades actuales. Hablamos de un dinero público gestionado con rigor y que ahora tenemos la oportunidad y la obligación de ponerlo al servicio del municipio. Es decir, ofreceremos más servicios a la ciudadanía monfortina, favoreciendo así el bienestar social en su conjunto. Como ven, pretendemos destinar dicho remanente a inversiones, a gastos necesarios y a proyectos y contratos comprometidos en ejercicios anteriores. Actuaciones que tienen un impacto directo en la vida diaria de la persona. Nada más, por lo de ahora, eso es todo. Muchas gracias, doña Gloria. Don Germán, quere intervir? Ten a palabra. Sí, boas tardes a todos e benvido. Pois nós, en este suplemento de crédito, vamos a absternos, como se dixemos na comisión informativa, porque en novembro aprobouse os presupostos xerais, vostedes o aprobaron, e encontrámonos agora en marzo que van a incorporar 1.725.000 euros do noso remanente, que a día de hoxe quedaría a cero sin os gastos comprometidos. O certo é que, si é certo, non o desgrosou polo miúdo, pero son 60.000 euros para a protección civil, 168.000 euros para o inicio do PEXón, cousa que nós estamos encantados con que se inicie o PEXón, pero seguimos dicindo que non é verdade todo o que nos levan contado durante estes 10 anos do plan hidrolóxico, etc. Nós vamos a seguir insistindo en que o PEXón podía estar feito dende fai moito tempo, porque non creo que a día de hoxe o plan hidrográfico sea diferente a fai 10 anos. Efectivamente, pudo mudar algo, pero eu creo que ainda sería peor. 736.000 euros para a pavimentación de obras, efectivamente, e tamén para Nova Ponte. Nova Ponte que entendemos tamén absolutamente innecesaria, que pasou de 2 a 5 millóns. Efectivamente, xa houve algunha que outra queixa e pouco duraron esos cartéis aí, imagínome que, bueno, pues, que limpiarían esos árboles vostedes, pero sabe que eso é algo que nós tamén entendemos absolutamente innecesario. 10.000 euros, efectivamente, para o ranxo da Ponte da Nada da Pinguela, 150.000 euros para os canils, algo que xa lle viñan demandando de toda a oposición, vostedes sempre dixeron que non, nos alegrámonos de que ahora pouco a pouco pois se vaya mudando. Non sei, entonces, para que valen os presupostos xerais que vostedes aprobaron en novembro con un rodillo, porque, ademais, entre o Grupo Municipal Socialista non adscritos, pois teñe, bueno, en aquel momento o Grupo Municipal tiña os 10 membros. 30.000 euros para investimentos de parques e xardíns, 4.000 euros para conservatorio, 5.000 euros para Casa de Cultura, 53.000 euros para festas populares, para que as festas sigan ao mesmo nivel dos últimos exercicios, e viña festas, que se diría, promoción de emprego, 50.000 euros para a organización da saída da Volta Ciclista Femenina, que nos vai volver a poñer na punta de lanza do ciclismo nacional, 85.000 euros en instalacións deportivas, 50.000 euros en camiños veciñais, 194.000 euros en infraestructuras e 76.000 euros en administración xeral. Nós seguimos pensando que temos clarísimo que os presupostos, vostedes a nos non nos teñen que decir nada, pero isto é unha absoluta improvisación, porque estamos falando de que fai menos de 3 meses aprobaron uns presupostos e a día de hoxe van a incrementar en 1.725.000 euros. Gracias.
Don Emilio. Moi boa tarde a todos os presentes neste salón de plenos e na salón de plenos virtual e dalle a benvida a Miguel outra vez máis nesta corporación desexámoslle sorte na nova etapa como concelleiro do equipo de goberno que teña moitos acertos. Ben, esta é unha iniciativa abondando un pouco máis no que dicía Germán, non? Nosotros non vamos a votar en contra disto, obviamente. Vamos a votar en contra disto, inda que hai cousas que non nos gustan, pero temos que respetar democráticamente a decisión do equipo que goberna, que ten a maioría, repito, inda que non nos gusten certas inversións ou certos gastos, pero hai dúas cousas positivas, que son o peixón, algo do que nós levamos reclamando en varios plenos. Sempre se nos dixo que non se facía polo tema desa zona inundable no plan hidrolóxico, que se revisou á baixa. Non vou entrar en debatir como nin como non, pois no pasado mes de febreiro deste mesmo ano. Pero, bueno, podías haber feito do mesmo xeito, porque, repito, se non querer entrar a debatir ou a profundizar no tema da rebaixa da inundación, da zona inundable, por decirlo así, por moito que un plan hidrolóxico nos diga a nivel nacional, nos diga ou nos rebaixe, agora rebaixou esa zona inundable, quen sabe se dentro de 2 anos a volve a incrementar, xa veremos. Nosotros o plan xeral debíamos ir facendo do mesmo xeito, e tamén outra cousa importante que é eses parques para mascotas, para cans. Nosotros tamén nos trouxemos a pleno, eu polo menos aquí 2 veces, a última vez, estou falando de memoria, corríxanme se me equivoco, foi en novembro ou decembro de 2022. Daquela creo que se aprobara, ou se non se aprobara, vostedes comprometeranse do equipo de goberno a facer 1 ou 2 parques, porque era un dos problemas que me dicía o portavoz daquele momento. Onde lo hacemos, e se hacemos 1 ou 2, bueno, pois agora, visto na prensa parece que van ser 4, nos vindeiros anos, agora vai se facer 1, po ano que van farase outro, e despois, como se dice habitualmente, lo iremos viendo. Se é necesario facer máis ou non, iremoslo vendo e que non pase como a autobús rural, que debía saber feito antes unha proba para saber se despois realmente era preciso ou non. En definitiva, nós valoramos positivamente esas 2 cousas concretas. Se houberan feito estas dúas partidas nos orzamentos para 2026, que se aprobaron a finales de 2025, en novembro, pois nós daquelas houberamos incluso hasta houberamos astido nos orzamentos, porque ao fin e ao cabo son 2 ferramentas que nosotros vamos traballando e batallando. Agora non tampouco darse golpes no peito. Aquí o que estamos aproveitando, o que estamos aprobando hoxe, o que se vai aprobar hoxe, vai ser unha partida orzamentaria para tal fin. Agora, isto é os comezo, por agora hai que comenzar, non? E se houbera empezado en 2024, 2025, xa non vou falar para atrás, nin anos anteriores, nin outros mandatos, que xa temos escoitado moitas veces a isto, pero todo o que nos estamos referindo a esta corporación, e esta corporación empezou en 2023, e se houbéramos feito con antelación, eran anos que levábamos de ventaxa. Non me vou estender moito máis, porque creo que está claro. Hai partidas orzamentarias que non vou dibullar unha por unha, pero tamén é certo que cando nosotros temos a pleno iniciativas, como neste pleno nós tenemos, por exemplo, a construcción dunha residencia ou para entendernos, unha canceira, para entendernos así, falando rápido, ou melloras en accesibilidade, ou tamén durante o pleno iremos vendo outras iniciativas, pois tamén somos conscientes de que ten que haber un orzamento, e o orzamento anterior estaba comprometido. Este é un mini orzamento que vai desglosado, pois sorprendentemente bastante desglosado, ainda que non fala cousas concretas, pero ben moi desglosado, que é algo que non estábamos acostumbrados. E nada, pois non vamos a absternos, non me vou estender moito máis, porque o posicionamento está claro e tamén exposto os motivos desa abstención.
Pues moitas gracias a don Emilio. Ahora, polo Grupo Popular, ten a palabra a doña Cati. Moitas gracias, presidente. Boa tarde a todos os presentes. Neste punto nos vamos a votar en contra, vamos a manifestar por que votamos en contra. Por un lado, cando se efectúan este tipo de actuacións relativas aos orzamentos, e vostedes mesmos nos seus informes xa dicen claramente que suelen ser actuacións de carácter urxente das que compre non adiar a súa execución a exercicios orzamentarios posteriores para non comprometer a súa efectividade, duvidamos que moitas das actuacións que aquí contemplan teñan ese carácter urxente. É certo que a urxencia é algo subxectivo, non? O que para vostede pode ser urxente, para min, pois, ou para o Grupo Popular, non o é. Vamos a recoñecer, por suposto, como non pode ser de outra forma, que empece os traballos do Pexón. Por qué? Porque é coherente, e hai que ser coherentes na política. E nós lle pedimos aquí, en moitas ocasións, toda a oposición, que era necesario para o Concello de Monforte ese Pexón. Por lo tanto, nós lle recoñecemos que inició os trámites, pero, bueno, tivo 11 anos para comenzar os trámites, e agora os mete aquí como con carácter urxente. Eso é curioso. Logo, chámanos a atención que tamén considera a Nova Ponte como algo urxente, para non deixar en exercicios posteriores, algo do que levamos falando xa, polo menos desde que eu son concelleira, 7 anos, e que vemos que sigue absolutamente igual, sen diálogo cos veciños, sen estudios reais de que implicación e impacto real pode ter a peche da ponte medieval no centro da cidade, que os veciños que máis les afectaría, os negocios que máis afectaría, non houbo probas de tráfico, non houbo peches, pois o mellor temporais para facer ese estudio da Ponte Malecón, tampouco houbo diálogo coa veciñanza, e non só falta diálogo coa veciñanza neste asunto, faltan moitos máis asuntos. A vostedes lle deron a confianza fai casi 3 anos, danlle a confianza un día cada 4 anos, pero logo é necesario que exista máis diálogo coa veciñanza. Vai pasar o mismo cos parques canís, o tempo. É unha medida que se lle pediu tamén desde a oposición, pero creo que é importante, xa lle digo, que dialogue ben cos asociacións de veciños e cos lugares onde pretenden instalar esos parques canís para que non exista despois máis controversia, porque, francamente, cada vez que vostede fai algo, surxe moita controversia entre a veciñanza. Por iso lle recomendamos máis diálogo. E, basicamente, é certo que teñen razón, o mesmo que dixeron os compañeiros, que se aclaran máis cousas que noutros momentos onde se fixeron operacións similares aquí no Concello. Gustaríanos que fora máis urxente o gasto, por exemplo, no conservatorio ou en gastos en cultura. Vemos que eso sigue sendo secundario para vostedes, pero, polo menos, pois xa que van facer isto, recorden que estamos nuns momentos internacionais moi complexos, onde a situación volvese cada vez de máis incertidumbre, cousa que vexo que vostede non é moi consciente, a pesar de presidir unha institución como o Concello de Monforte, haber presidido unha institución como a Deputación Provincial. Eso tamén nos preocupa enormemente, que non sexan conscientes desa situación na que nos topamos agora, que vamos a ver en que queda finalmente. Por a nosa parte, nada máis. Gracias. Moitas gracias. Segundo turno, Gloria. Gracias, presidente. Bueno, yo comparto con ustedes, el equipo de gobierno y el alcalde comparte con ustedes que ahí efectivamente cada uno trae una lista con lo que considera o no considera mejor, pero mire, este equipo de gobierno y este alcalde tienen la responsabilidad de decidir y ejecutar, no solo de opinar. Los procesos de opiniones y participaciones no pueden sustituir la responsabilidad de gobernar. Este proyecto responde a una hoja de ruta clara y a necesidades identificadas. Ustedes proponen repartir el dinero sin un criterio definido y nosotros proponemos invertirlo con planificación para generar mejoras reales en el concello. Gestionar es decidir. Esto no va de ocurrencias, va de responsabilidad. El dinero público está para utilizarse, no para quedar en un cajón. Son inversiones que los vecinos van a ver y van a disfrutar. Esto es, por tanto, una gestión eficiente. Y como digo, la buena gestión no consiste en acumular dinero en una cuenta, sino en transformarlo en servicios, en infraestructuras y, por lo tanto, en el bienestar de la ciudadanía. Nada más y muchas gracias.
Muchas gracias, señor Germán. Sí, brevemente tamén. Son as súas prioridades, que non son as necesidades do povo. É certo que son as súas prioridades, porque aquí vai o tema da ponte, que non é ninguna prioridade, nin moito menos, e, sin embargo, non vai ninguna necesidade. Vostedes sufren igual que nós, porque vostedes teñen os mesmos cortes de auga, e aquí non vai un peso. E o que non podemos, ou non deberíamos os monfortinos é estar esperando por esos 10 millóns de euros comprometidos dende o goberno central, porque se mañán non chegan, pois podemos ter un problema. Por iso nós tamén creemos que estas son as súas prioridades, que non son as necesidades dos monfortinos, e non son ocurrencias nin nada, porque unha ocurrencia é facer un mamotreto de 14 metros no medio do malecón, estragar todo o malecón e pensar que nunca un elefante entrou polo cu dunha agulla, e vostedes siguen R con que a ver como vamos a salvar ese problema que vamos a ter entre Santa Clara e a Corredoira. Entonces, se queren falar de ocurrencias, pois efectivamente non son asamblearios, pero é moito peor, porque aquí é o que se lle ocurre a un, que, por certo, nin sequera está no seu equipo de goberno. Vostedes, agora que se podían distinguir, pois non van facer nada deso, porque a pie juntillas o que manda é o amado líder. Entonces, non nos falen de ocurrencias, vostedes falenos de prioridades e de necesidades. Os monfortinos, efectivamente, eu alegrome moito saber que vamos a gastar 5.000 euros en arranxar o cristal da porta da Casa da Cultura. Pareceme correcto e pareceme ben, pero, efectivamente, non é unha necesidade. Si se pode priorizar, pero realmente vostedes como nós saben perfectamente que unha das necesidades que temos todos, que, por certo, hai que alegrarse despois de casi un ano, pois ora xa dá gusto ir pola Rúa Reboredo, pois hai que dicilo tamén públicamente, pero levábamos un ano que é increíble, que haxa policía aquí todos os días e resulta que nós tiñamos que circular casi 400 metros a contramán. Bueno, pois esa non foi unha prioridade súa, porque estuveron 9 meses ou 10 meses esperando, pois non sei, aquí, a intentar arranxar o que. Entonces, non nos falen de ocurrencias nin non ocurrencias, porque para ocurrencias, moitas das súas. Esa fonte, xa me contará vostede, é unha necesidade ter esa fonte, que hasta dá medo ver ese cerrado que parece unha plaza de toros. Pero vostedes de verdad que nos queren vir a decir aquí que quen ten as ocurrencias e quen ten as necesidades e quen ten as prioridades. Esas son as súas prioridades, esas son as súas ocurrencias, e a nós non nos poden decir o contrario. E despois permítense o luxo de decir que nós pois que non protestamos co tema da fonte en tempo e forma. Bueno, pois vamos a ver que nos explican desa exposición pública dese proxecto, por exemplo. Entonces, repito, son as súas prioridades, señora Prada, pero non son as necesidades dos monfortinos, ou polo menos é o que experto Monforte entende que non son as necesidades. Entre a ponte e a fonte, a mí xa me chega para decir que non son as nosas prioridades, nin moito menos. Moitas gracias. Gracias, don Germán. Don Emilio. Brevemente, pois xa falamos antes expliquei antes o porqué nos abstiñamos, non? Non obstante, pois siguen faltando, non de non votar a favor, pois é porque non siguen faltando cousas. Vamos a liberar dos remanentes de tesorería 1.700.000 euros, concretamente 726.580, e vamos a seguir outro ano máis e o que virá pois sin unha zona de baño pública ou sin un parque coberto. Repito, non quero ser a nota discordante, pero somos conscientes do traballo que ten que fazer o goberno, somos conscientes da aritmética que ten este Concello e democráticamente, gústenos ou non, teñen a maioría. Outra cousa é que nosotros temos de acordo ou nunca o que fan. E nos vamos a abster porque esas dúas cousas concretas, que é o peixón e o parque para mascotas, é algo que é de valorar e que se fagan e que se disfruten canto antes, e o resto das partidas, pois, bueno, podemos poñer aquí, subirnos a un camión ou poñernos en coiros, pero o funcionamento vai ser o mesmo. Democráticamente hai que aceptar esa maioría, inda que non a compartamos, e por eso nos votamos a favor, vamos a absternos por esas dúas cousas puntuales que entendemos que son beneficiosas para Monforte, igual co resto, inda que a mellor non son prioritarias. Gracias, don Emilio. Non sei se Dona Cati quer o seu turno, renuncia. Doña Gloria, turno de peche.
Gracias. Yo creo que don Germán debería hablar con un poco más de propiedad, porque usted está hablando de todos los monfortinos. Yo le recuerdo que creo que debe tener 400, 500 votos, no todos los monfortinos. Eso que quede claro, ¿vale? Y antes de nada, también le recuerdo que debería estudiar un poco más lo que son los presupuestos. Porque el otro día nos vino a la Comisión de Gobierno, a la Comisión Informativa, hablando de una quita. Por favor, con propiedad. Lo que queremos es, mire, aquí hay un montón y aquí hay otro. Este montón lo pasamos para aquí, ¿vale? Y los incorporamos, no hacemos una quita. Entonces, cuando hable, pues ya le digo, habla con propiedad, porque nosotros nos presentamos a las elecciones del 2023 con un programa electoral y obtuvimos una serie de votos, por eso tenemos una mayoría absoluta. Entonces diga, cuando hable, diga usted y los suyos, pero no priorice, porque no sabe realmente si la mayoría de los monfortinos están a favor o no están a favor, ni de la puente ni de la fuente, ¿vale? Entonces yo le pido respeto y que hable con propiedad. Nada más, gracias. Gracias, doña Gloria. Eu de verdade que non dou crédito ao que se escoita aquí. Eu, desde logo, pediría aos ciudadanos que no futuro elixan a alguén que sepa algo disto. A alguén que sepa disto. Porque resulta que ahora dice, aprobaron vostedes o orzamento. O orzamento aprobou no pleno. Igual que o Parlamento de Galicia aproba, o Parlamento do Estado aproba o pleno. E eu, según o que acabo de dicir a doña Gloria, voto de menos o programa de Barrio Sésamo, aquel de cerca, lejos, más ou menos, grande, pequeño, porque, claro, insistir, como insistiu vostede, na Comisión Informativa da quita, pero quita de que? Se estamos incorporando unhos remanentes. Pero usted sabe o que son os remanentes? Pois é, un diñeiro que o ben non se gastou de partidas que non fixo falta gastalas. Por exemplo, se vostede ten un presuposto para arreglar edificios e non fai falta arranxalos, eso non se gasta. Pasa a remanentes. Ou se vostede ingresa máis do que tiña previsto ingresar, eso forma os remanentes. E eso se incorpora ao presuposto. Iso son incorporación de remanentes. Non hai quita de ningún tipo. E usted dice, canto queda unha vez feita esta quita? Home, pois non queda nada. Porque, como dixo a Gloria, unha vez pasado isto para isto, o que medre este, e aquí este, hasta o ano que ven non hai. Porque os remanentes formanse sempre antes do 28 de febreiro, que é o último día legal para poder facer a liquidación do ano. Aí é cando sabe que remanentes hai cada ano. E se incorporan, xa non quedan remanentes do ano seguinte. Iso funciona así. E dice, fai moito tempo que tiña que haber feito o Pixón. Home, claro que sí. É porque non dice vostede o que guardou no caixón no ano 2006 e o que guardou no caixón no ano 2013. Diga yo, porque no ano 2013, sentado ali onde está ahora doña Regina, decía que se podía facer, arreglar todo o plan con unha sola alegación, igual que na Coruña, silváronme, e sabe o que pasou despois? Que ganei as eleccións nas seguintes. Ese foi no 13. Para que vexa vostede. Se non te falar o nombre dos monfortinos, en fin, un poquinho máis de prudencia. E logo, eu, de verdade, eso de establecer prioridades. Home, claro, as prioridades establezas quen goberna. Quen establece as prioridades na Xunta de Galicia? Quen goberna? No Estado, pois, se ten maioría, o goberno de España. E nos concellos, quen goberna nos concellos? Claro que quen vai establecer as prioridades? Quen ten a responsabilidade de gobernar en cada órgano de goberno. Pero, doña Cati, que usted exprese dudas non me extraña, porque usted é un mar de dudas. Firmeza ou certezas non ten ninguna, que eu sepa. Só hai que ver o que isto está facendo ahora, sacándose fotos a diestro e siniestro e facendo vídeos en todos os sitios. Eso sí, ten que dar un repasito. Bueno, es que o alcalde non pode, porque, claro, na situación que está, a situación que estou como usted. Que eu sepa, non teño ninguna sentencia, non teño nada, ninguna habilitación, así que nada. Estou como vostede, igual. Sí, e non me corte, porque vostede non cortei. Xa sei que non lle gusta, xa o sei, pero depois xa lle lerei alguna cousa. Non se preocupe, xa lle lerei. Doña Cati, pide, por favor, que non fale, porque vamos ter que chamar a atención. Se vostede é o que busca, sin problema, non teño ningún problema. Xa se marchou ao móvil do pleno, se quer, váyase. Eu estou dicindo que respete. E se non sabe, pois, eu sei problemas, xa sei que ten algúns problemas por aí, xa o sei, pero bueno, en fin, toda a vida non pode ser perfecto.
E, claro, falan, parece unha plaza de toros, home, xa sei que todos os toros non están nas plazas, xa o sei. Pero agora vai haber máis zona verde da que había. Fíjate ti. Porque, claro, este que fan, collen o jardín e dice, todo era zona verde. Mentira, porque aí o que había era máis pasillos de xabre que zona verde. Claro, e agora non, agora vai haber máis zona verde da que había. Así de clarito. E se non xa se verá ao final, xa se verá. Así que, de verdad, e doña Cati, de verdad, sacar un comunicado como saca vostede aquí, dicindo auténticas tonterías da guerra de Irán que pode afectar a financiación da ponte do Malecón. A actual coyuntura internacional vai nos afectar a financiación da ponte do Malecón, pero este onde vive? Está no Golfo Pérsico, onde está usted? Este onde vive? Donde vive eu é cumprir a palabra aos ciudadanos. Eu sei que vivo en Monforte. Foi no programa electoral e vámoslo cumplir. E vostede tiña que darlle moita vergonza, xa sei que ten moita rabia, que lle produce que logremos financiar proxectos importantes para Monforte. E dá rabia. Mire, a situación económica do Concello é moi boa. Por eso incorporamos remanentes. Se non tuveramos remanentes, non podíamos incorporar. Remanentes positivos, tamén pode haber negativos. Mire, e permite facer inversións importantes ou cofinanciar convenios de outras administracións. E dice vostede que a inestabilidade internacional vai afectar a ponte do Malecón. Home, eu creo que hai que estar moi mal para dicir eso. Hai que estar moi mal para dicir eso. E iso non o digo eu, iso dice vostede neste papel. Tamén, mire, entre todos os que son, só hai 7 me gustas. Entre todos, os que son, só hai 7 me gustas. E isto non é meu, é un papel seu. Dice que facer a ponte do Malecón é megalomanía. Home, eu non sei se facer unha ponte é megalomanía. Canto fixo Pepe en Orense non era megalomanía, aquel Ponte Blanco, fixeron Orense, por exemplo. Iso non é. E Monforte, sí. Non, señora Cati, non tratas de facer unha gran obra para facer peatonal a Ponte Vella, para mellorar as comunicacións e para recuperar parte da nosa historia. Monforte xa tivo unha ponte de ferro e os monfortinos van a ter o orgullo de recuperala. Non se preocupe usted. Depois dice que faltan estudios de impacto e diálogo social. Hombre, vostede está chamando tontos aos técnicos porque os técnicos de patrimonio da Xunta de Galicia, fíxese vostede, porque informaron favorablemente o seu impacto. Hai un informe favorable dos técnicos de patrimonio da Xunta de Galicia. Que máis informes quere, doña Cati? Da Confederación Hidrográfica, vai non haber. Non se preocupe, vai non haber. E iso que iso está, mire, iso está nunha zona de respeto do casco histórico. Así que, se os técnicos de patrimonio dixeron que sí, non creo que haxa impacto, como dice vostede, E se viran impacto negativo, non creo que informaran probablemente. E ademais un proxecto que vai nun programa electoral, que votan máis do 50% dos monfortinos, o sea, máis de mitad. Que diálogo social necesita? Preguntarle a vostede, facer vostede unha asamblea con vostede? Salvo que vostede quera ser ahora asamblearia, con PP non era, hasta ahora non sei, pero hasta ahora non era, digo eu que non era. Conozco ben a dirigente do Partido Popular e non era. Pero isto non é máis, en fin, usted sigue dicindo, hai que facer alternativas con futuro, pero cuáles son? Cales son as alternativas con futuro? Porque se dice o calquera. E logo dice que había que recuperar o proxecto da Ciñarova a Covas. Oye, pero ese proxecto nunca existiu. Moito habría, no seu día, unha memoria que meteu nos presupostos, unha emenda, que se meteu nos presupostos do Estado, 2 millóns de euros, que nunca se chegaron a ejecutar. Fíxese vostede. E despois dice de estudiar fórmulas menos gravosas para o Malecón. Mira, o Malecón non lle vai pasar nada. O Malecón, que usted obvio non sei, pero cando eu coñecín o Malecón, aquilo sí que era un auténtico desfeita, unha selva. E hoxe o Malecón está moi ben gracias a que non puxo. Gracias a que non puxo. E voulle dicir unha cousa. A pasarela de madeira está máis alta do que vai estar a ponte de ferro. Mais alta. E poñeron a vostedes. Non a puxen eu. Así que, doña Cati, de verdad, hai que ter atrevimento para dicir o que vai vostede dicir aquí. Eu non sei se os seus colegas de partido están moi de acordo
co que vostede está dicindo aquí. A min, polo que me chega, cóstame que eso sea así. Pero, en fin, vostede sabrá. Bueno, eu creo que se aclarou un pouco estas cuestións que vostede fixo neste manifiesto e sometemos a votación a incorporación de remanentes, a aprobación inicial. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra? 4 votos en contra, Grupo Popular. Abstencións? 3 abstencións de BNG Asperta. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación do reaxuste de anualidades do convenio entre a Confederación Hidrográfica do Miñosil e o Concello de Monforte sobre a financiación, execución e entrega das actuacións de restauración ambiental e construcción dunha senda peatonal nas marxes dos cauces de Malloada, Penelas e Zapardiel. Ditame da Comisión. O ditame é favorable á proposta, con 6 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto a Monforte, Grupo Mixto, e que se someta á decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Pois, tal como xa se explicou, está llegando a documentación na man. Isto é unha proposta da Confederación Hidrográfica, onde o único que fai é aumentar unha anualidade, reanualizar, que tamén se digo que pronto habrá outra comisión de seguimento e se volverá a suprimir ese ano, é un tema simplemente de axuste presupuestario deste ano e en breve, en poucos meses, estará aprobado o proxecto, empezarán as obras, ou estarán licitadas as obras. Alguna intervención? Nada, nos vamos a abster. Moitas gracias, don Emilio. Moi ben, doña Cati. Moitas gracias. Primeiro de todo, ten razón, señor alcalde, que non se debe de interrumpir cando outro fala, pero non lle consinto que diga que vostede está como a min na mesma situación. Eu non teño ningunha querela da Fiscalía. De acordo? Eso primeiro de todo. E vostede e eu somos bastantes distintos, gracias a Deus. Gracias a Deus, o que eu creo firmemente e creo de verdade. E practico cristianismo de verdade. E, por certo, somos moi distintos, vostede e eu. Teño outros principios que vostede non ten. Hai que ser máis valiente a entrar no debate. Porque, mire, o ROF deixa de aclarar cousas, pero non falar do que lle convén e, por exemplo, dun comunicado que non ten nada que ver co debate que estamos facendo. Pero, bueno, se ten a sorte de que ninguén lle chama atención, que lle vamos facer? En canto a este punto que trae vostede aquí, pois mira, decía anteriormente que espera que a xente de Monforte escolla a xente que sepa, é a terceira vez que ven este convenio, en non sei, en 4 meses, a este pleno, e que están todo o tempo traendo cousas porque cometen errores na xestión. Son uns xestores nefastos. Vostede maquillou a súa falta de xestión polo título de presidente da Diputación. E vostede está enrabietado porque perdeu o título de presidente da Diputación. Moléstalle que faga vídeos, moléstalle que salgan as fotos. Señor alcalde, que quere que lle diga? Ten oposición. Non sei se o sabía. Ai, é que existe oposición, é que non lle votou todo Monforte a vostede. A nós tamén nos respaldan. Ten 4 ou 5 amigos que dicen que son do PP. Non creo nin que estén afiliados a día de hoxe, así que pouco saberán. A nós nos siguen respaldando a xente, e o mellor máis do que pensa. Así que, o mellor, non gañaría moito, tampouco atacándome tanto. E xa para concluir, porque tampouco quero irme do tema no que nos ocupa neste punto, mire, a guerra de Irán vai nos afectar a todos. Se non mira as gasolineiras, o seu propio goberno tivo que sacar un paquete de medidas. E a Xunta tamén. Aquí, ao final, vaise notar nas inversións. E se quere concluir, o que trae no programa, conclúa este convenio, que non fai máis que prorrogalo, ou conclúa o convenio da Unión da Nacional 120 con a Nacional 120A. Así que, señor alcalde, como comprenderá, menos arrogancia e máis humildade. Nada máis e gracias. Moitas gracias. Humildade que fai falta a vostede. Eso sí, porque o único que fai é cobrar. Porque que xestión fai usted para Monforte? Que xestión fai usted para Monforte estando apoiando a un goberno como é a Xunta de Galicia? Que xestión fai? E, mire, só ten que falar cos empresarios da provincia que falan da miña xestión, non eu. Empresarios, asociacións do comercio, da hostelería, da Cruz Roxa, fale con eles, a ver que opinan da miña xestión. A ver que opinan. Mire, claro que ten que ver o que eu dixen co que dixo vostede, porque vostede leu en parte este. Parte de que eu dixen, contestei, vostede dixo o que está escrito neste papel, para que vexa que escoito. E por iso lle contestei, claro que sí.
e dice que é mal xestor. Mira, e logo dice unha serie de cousas que eu de verdad, se supero que dice. Mire, o convenio da senda das Malloadas vais a aprobar no mes de maio. O convenio non, o proxecto. O proxecto, porque desde que se firma o convenio, os proxectos non están feitos, doña Cati. Desde que se firman os convenios hai outros proxectos. O proxecto acabarase no mes de maio. Licitarase neste ano, e xa lle digo, se me quer atender, que vexo cando non interesa, mira para outro lado, empezarán as obras no primeiro cuatrimestre, fíjese vostede que lle estou dicindo cando van a empezar as obras. No primeiro cuatrimestre de 2027. Primeiro cuatrimestre. E dice vostede por que non o xestiono? Hombre, porque non o licita o Concello. Hai convenios que licita o Concello e convenios que non. Mire, o convenio da depuradora licitou a Confederación. Convenio co Concello, aportando diñeiro. O convenio das Malloadas, a senda peonil e todo o saneamento que está metido por o regato, vai licitar a Confederación. O convenio do tanque de tormentas, 8 millóns de euros, vai licitar a Confederación. A supresión de pasos a nivel licita a DIF. A praza da estación igual. A ronda urbana, que vostede acaba de citar, licita ao Ministerio. A ver se entera dunha vez que non podemos licitar eso. Que ten que licitar o Ministerio. O Ministerio, non o Concello. Non o Concello. Nós temos un convenio que aportamos diñeiro e o Ministerio tamén para facer esa ronda. Por certo, estaba firmado un convenio igual do ano 95 e vostedes non fixeron. Ningún que cobrou hasta ahora. Así que non debían falar moito. Pero a ver se entera de que dice que non executa. É que non podo, porque o licitan outras administracións. En fin, aparte de outros convenios. Sabes que licitamos nós? Pois a zona C, a zona D, o pabillón, a piscina, a punta do malecón que vamos licitar nós, o parque dos Condes que licitamos nós, o pexón que licitamos nós. É por iso que non cumplimos. Non cumple vostede. E eu non lle teño, de verdad, ninguna obsesión como ten vostede con que vostede faga fotos. Fagaste queira. Vostede o que ten obsesión é comigo, que sempre dice que só fago fotos. Non, gestionamos, nós gestionamos. E cando vamos a facer unha foto é porque vamos a unha obra de visita, ou anunciamos algunha contratación, etc. etc. Pero este só vai a avisar un bachiño, a avisar non sei que, ese tipo de cousas. Se iso é gestionar, doña Cati, en fin. Así que, mire, vostede voto que queira. O que se lle digo é que isto vaise facer, vámoslo cumplir todos os convenios, todos, e a ver se aprende quen licita cada cousa. É importante que aprenda iso, saber quen licita cada cousa como mínimo, non parece moito pedir, que sepa quen licita as cousas. Queres un segundo turno? Moi ben. Porque sei que licita cada cousa, pero que vostede promete o que licitan outros, señor alcalde, ese é o problema que ten vostede. Vostede sale anunciando cousas e as promete como se as fixera vostede e que as conseguirá vostede. Claro que as licitan outros. Nós non somos tontos. Pero é vostede o primeiro que sale facendo notas de prensa dicindo vamos conseguir isto, vamos conseguir lo outro. E son outras administracións que os fan. E logo, home, claro, pois claro que sí, por eso lle presionamos para que o faga. Eso está claro. E unha última cousa. Dixo que tiña un problema. Gustaríame que dixera aquí que problema teño eu. Non sei. Se é personal ou se hai unha persona que me vai denunciar ou que problema teño, se é no partido. Eso dixo antes. Pensei que tengo un problema. Non sei que problema teño. Digo aquí, será valiente. Tamén gustaríame saber que problema teño que mellor non son consciente. Problemas teño, Na vida, por desgracia, todos temos moitos problemas. O importante é saber superalos. Pero que problema podo ter que pode afectar a institución de Monforte? Que por iso supoño que o dixo. Gracias. Entendí que dixera que o segundo turno renunciou ao primeiro, cando se renuncia ao primeiro non hai segundo turno, Non, Germán, mire, non me falla a min tonto, vostede non interviu. Cando un renuncia ao primeiro turno, non hai segundo turno. Iso é así. Para ter opción ao segundo turno hai que ter un primeiro turno. Doña Cati, mire, eu non lle dixen que vostede tiña un problema. Don Germán, vale, xa está. Estou dicindo que non ten a palabra. Don Germán,
Non ten a palabra, por tanto, non fale porque vou chamarlle a atención. Chámolle a atención por primeira vez. Chámolle a orden por primeira vez, porque eso do arrexésimo foi no outro turno anterior. Foi no punto anterior. Así que, doña Cati, eu dixen exactamente o que tiña aquí escrito. Para dicir o que vostede dixo neste papel, dixen, para dicir isto hai que estar mal. Para dicir isto. Non é que isto teña un problema. Teño aquí escrito. Hai que estar mal para dicir iso. Para dicir isto. Así que non diga que eu dixen que usted ten un problema. Non é verdade. Non é verdade. E se non escoita a grabación, escoita usted a grabación. Non, mire, usted escoita a grabación. Que eu estaba lendo. Diga o que queiran. Estaba lendo. E, por tanto, non me equivoquei. Bueno, mire, digo que queira. O sea que eu estou obligado a firmar convenios se eu non os gestiono ou non quero. Desde cando se fai eso, doña Cati? Quen gestiona aquí? Usted se sei que non lle gusta, pero quen xestiona os convenios e quen os firma é o Concello. Con quen? Con a outra administración que queira firmar. Xa sei que a Xunta non firma, xo sei. Pero non se preocupe, home, outras administracións habrá que queira firmar con nós. Pois moitas gracias. Pasamos a votación deste cuarto punto en relación con reaxuste de anualidades do convenio. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra? Non hai. Abstencións? 7 abstencións. Queda aprobado, por tanto. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Socialista para solicitar á Xunta de Galicia a cesión sin cargas do Parque da Florida. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, con 5 votos a favor do señor alcalde e dos conselleiros e concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 4 abstencións. O concelleiro da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular, do concelleiro do Grupo Municipal do Anegam e do concelleiro do Grupo Municipal expresa un forte grupo mixto e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Bueno, creo que como está exposto na exposición de motivos da moción, esta xa é a terceira vez que lle pedimos á Xunta de Galicia que transfiera o Parque da Florida ao Concello de Monforte sin cargas. A primeira vez foi cando era alcalde don Severino Rodríguez Díaz e a Xunta fixo un intento de traspaso donde había unha deuda de 3.000 euros, creo recordar, con Fenosa. Creo recordar. Entón, lógicamente, esta corporación non aceptou esa cesión, lógicamente. Depois xa no ano 16, creo recordar, no 15 ou 16 foi, xa se solicitou outra vez eso e non nos fixeron caso. Porque é conveniente que os veciños de Monforte sepan que o Parque da Florida non é do Concello. O Parque da Florida é da Xunta de Galicia. Da Xunta de Galicia. E menos mal que nós vamos cortando algo a erva, porque a Xunta ten abandonado. E máis, tenos sin luz pública. Non hai luz pública de noite. Nós o que queremos é arranxalo. Por tanto, o único que ten que facer a Xunta é cedernos ese espacio, que é propiedade autonómico, e que nós nos encargaremos de arranxalo. Por tanto, simplemente con que nos traspasen sin cargas, sin débedas, e que esa deuda, que agora non sei se existe ou non, pero en aquel momento, cando gobernaba o anterior alcalde, se intentou transferir, si existía, unha deuda creo que era 3.000 euros con Fenosa, pois que nos transfieran sin esa carga e nos collemos esta zona verde da Florida e arranxarémola para poñela a disposición dos ciudadanos como se merecen, tanto na parte da zona verde como na parte de alumeado. Don Germán, quere intervir? Sí, como dixen no punto número 4, que me iba a ter, pois agora aquí, porque ademais dixen, ainda que a vostede non lle gusta, porque como vin Barrio Sésamo, sei o que é decilo e non decilo, nós vamos a votar favorablemente a esta moción, que, por certo, moción do Partido Socialista Obreiro Español. Isto non sei como é o tema, pero tamén me gustaría que alguén me explicara se as mocións do Grupo Municipal Socialistas pode defender o membro do grupo non adscritos. E se é así, pois perfecto, como eu non o sabía, non salía en Barrio Sésamo, entón só sei as cousas de Barrio Sésamo. De todas formas, que me chame vostede a atención por unha cousa que se equivocou vostede,
porque eu sí que falei no punto 4, ademais voulle traer o vídeo, e ademais pareceme fatal, porque hai un secretario que ademais sabe que falei e que sí que podía intervir. E sí que quería decir unha cousa con respecto a este tema, se me permite, señor alcalde, porque teño a mala costumbre de anotar todo. E ademais estaba xusto a interventora accidental. Eu non falei de ningunha quita na comisión informativa, e o único que fixen foi preguntar cantos cartos quedarían despois de retirar estes 1.726.000 euros no remanente da tesorería municipal. Pero, dito eso, non sei se na terceira ou na cuarta ou na quinta vez, porque ademais apunto todo. Pódeno decir, porque como eu non lles... Digo que queira, eu digolle que eu apunto, me parece que non pode falar mentras eu interveño, se non ten educación que lla den, eu diríxome directamente a vostede, porque vostede está falando comigo cando teña que estar calada, porque a mí xa me chamaron a atención unha vez. Entonces, repito, nós vamos a votar favorablemente porque sí que nos parece ben que este parque, a Xunta de Galicia, o entregue o Concello de Monforte de Lemos e que o Concello de Monforte de Lemos o cuide como cuida o resto de parques. Efectivamente, entendemos perfectamente que sea sin débedas, porque se a Xunta de Galicia ten algunha débeda, pois que pague, nada máis. Gracias, don Germán. Don Emilio. Grazas. Estamos vos. Dicía o emperador romano Julio César unha frase que a nos tempos que corremos non queda ben, porque ten un tinte machista, pero dicía que a mujer del César, ademais de ser honrada, tiña que parecelo. E de verdade, que non trascende no debate, pero se isto é unha iniciativa do PSOE, non hai nadie do PSOE para defender a iniciativa. De verdade. Despois, se queren vostedes que creamos as cousas que nos dicen, pois, home, fagan algo para que os creamos. Despois dicen, non, que estou suspendido de momento, ou estou apartado, ou cautelar, ou como queiran. Vamos ser serios. Vamos ser serios. Despois, na seguinte moción, xa debatirán o respecto, pero vamos ser serios. Igual que o antes. En fin. Tamén fala que nesta iniciativa, dice, encabeza, no ano 2005, sendo concelleiro de Medio Ambiente e deputado no Parlamento de Galicia, o actual alcalde, esqueceuse unha cousa, en 2005 tamén era tenente alcalde. Ben. E falou antes que no 2006 se retirou un plan de urbanismo. Usted non estaba aquí. Retirouse o plan de urbanismo en 2006, aquele goberno bipartito, para o bueno e para o malo, sendo vostede tenente alcalde. O sea, que non é dicir, é que os que estaban aquí antes son malísimos. Non, usted tamén estuvo aquí. E recordo cada pouco, non lle gusta, pero hai que lembrarlo. Aquí xa o lembra, por sorte, para nosotros. E aquel plan de urbanismo retirouse porque foi unha proposta de urbanismo, da Secretaría de Urbanismo da Xunta, de que se debería de retirar. E por eso se retirou. Ben, nesta iniciativa, para non irnos máis por a agricultura, como digo vostede, nós vamos a apoiala. Vamos a apoiala porque xa daquela se pedira, do DNG, somos os mesmos, non as mesmas personas, pero sí o mesmo pensamento. E moitas veces, desde que estou aquí de concelleiro, xa trouxen robos e preguntas se se iba a facer algo, ademais, e falamos, e nunca salió adiante, porque por un dos motivos era esta problemática que non era noso. Inda que o Concello constame que fixo arranxos, como dice aquí a iniciativa, sin ser competencia, e tamén lle traigo aquí agora algo que hai que facer de carácter urxente. Anóteno para que despois non tiñan que ver o vídeo e non saben o que digo, porque hai pouco trasladarnos unhas queixas sobre este parque, ao respecto dunhos ferros que hai que están perigosos, xa se marcouse ao parecer algún pequeno. Lo trasladou a veciñanza, que eu non fun a libelo ni nada. Entonces, inda que a Xunta non o ceda, porque hai outra opción. No caso de que non queira traspasar a competencia, pois que o poña en funcionamento, que o poña en valor, que o electrifique, incluso que cubra unha parte do parque, que xa que do Concello somos reacios a facelo, pois tamén a Xunta pode facelo, ou polo menos que o traspase. Nunha palabra, se non queres facer algo, polo menos non estorbes, así sintetizado, non? Nosotros vamos a apoiar esta iniciativa porque creemos que se pode traspasar sin esas custas que falaba desa débeda coa empresa suministradora de suministro eléctrico
E anoten, pois, a quen corresponda, pois se poden facer unha supervisión, se non se fixo antes, pois que se vai a reparar ou cortar ou protexer esas zonas de xogo para os cativos. A noso voto vai ser favorable. Moitas gracias, don Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. Ben, a verdade é que non fai falla unha querela da Fiscalía para ter cada vez máis claro que non é merecedor nin vostede nin os que acompañan de xestionar unha administración como o Concello de Monforte de Lemos. Non era consciente da mediocridade política, que non personal política, do Partido Socialista ata que entrei de cheo nisto da política. Creía que era cousa da Partido Socialista actual, pero vexo que isto xa ven de lonxe, de fai 20 anos. Porque, miren, recoñecen no texto da moción que isto se fixo, a parte parece que presume, cando o señor Tomé Roca era concelleiro de Medio Ambiente, cando estaba Rodríguez Zapatero no Goberno de España, e cando estaba Emilio Pérez Touriño de conselleiro de Medio Ambiente da Xunta. Como non arranxaron isto nese momento? Pero de verdade, e ven aquí a botar fume da Xunta e do PP da Xunta cando isto quedou sin arranxar e tiveron 4 anos para arranxalo. De verdade, de verdade. Vamos a ver, que pasou esos 4 anos nos que tivo o goberno abondo para poder arranxar ese asunto? Vostede, cando fai obras aquí, coa colaboración da Deputación, que fixo moitas, non deixa as cousas ben amarradas. Por que non o deixou amarrado nese momento? E agora é a culpa do goberno do PP. Bueno, por favor, mire, é que de verdade, ver esta moción xa é tremendamente increíble. Ademais, outra cousa, un vai aos servicios, vai á página web do Concello e fala deste parque como se fora municipal. Na propia web do Concello aparece no listado de parques municipais infantís ao servicio da cidadanía. Queixanse tamén de que teñen que facer o mantemento. Home, que eu creo que vostede, cando fixo parques tamén agora con a Diputación, vostede se encarga do mantemento desos parques, porque deixaron ben atadas as cousas. Deixou ben atadas as cousas agora. Naquel momento, igual non lle culpo só a vostede, non sei o que pasou, pero non deixaron correctamente atadas as cousas. Seguindo coa moción, dicen que no 2014 nós non estábamos aquí, pero había un Partido Popular, por suposto, pasou polo Pleno, que no 2015 a Xunta Local de Goberno, o 29 de setembro, vostede, pois pediu, solicitou a cesión formal destas instalacións ao Concello de Monforte de Lemos, cuxa petición tampouco foi atendida pola Xunta. E sorpresa, o que ten a hemeroteca, atopamos unha nota de prensa dun de abril de ano 2016 que daquela era a delegada da Xunta, a señora Raquel Arias, que eu creo que ten unha relación cordial con esta deputada, que naquele momento era delegada da Xunta, onde di: la Xunta espera desde diciembre unha respuesta a la cesión del Parque da Florida, e isto é el 1 de abril de 2016. Raquel Arias muestra su extrañeza por el desinterés del Ayuntamiento después de pedir el cambio de titularidad. Y le podría leer el resto de la nota de prensa. Bueno, por lo tanto, visto, he oído, que vostede dice que quere, fala de que non lle dan a cesión, non lle dan a cesión. Sexa claro, que pasa aquí? Que pasou aquí, realmente? Que pasou? Non nos vamos a poñer en contra desto. Se vostede quere a cesión e cree que hai cargas que non debe pagar, terá que facelo correctamente, non como dixeron os compañeiros, cunha moción do Partido Socialista que vostede defende, cando xa non é do Partido Socialista, sino vostede, igual que pediu a titularidade como alcalde de Monforte das estradas que pasan polo casco urbano, que eran de titularidade autonómica, pediu a titularidade dunha maneira correcta, pois igual ten que facer isto o mesmo. Se ten que pasar polo Pleno, nós non nos vamos a opoñer. Vostede, aquí, na moción, non fala en concreto de ninguna débeda, pero creo que nos medios de comunicación falou de que vostede dice que existe unha carga. Bueno, pois aclare e diga, eu creo que ten que, desde a miña opinión, presentar e solicitar a cesión, documentando esa carga e solicitando que se pague a carga. Francamente, igual que a Xunta de Galicia non tivo problema en darlle a titularidade das estradas que pasan polo casco urbano que lle interesaba, pois eu creo que non debería haber maior problema. Como non temos claro que pasou aquí, por que non arranxaron o tema durante o bipartito, por que a señora Raquel Arias saliu en abril de 2016 a dicir que vostede non contestaba ao que lle requerían. Non temos claro nada, non nos vamos a abster, pero non porque nos vamos, que máis queremos que o parque este ben atendido, sexa competencia da Xunta ou competencia súa. Desde logo, sí que é verdad que nós tamén o escoitamos moitas veces que non se fixeron ben as cousas no seu día,
A mellor tampouco só culpa súa, xa yo digo, e agora pois estamos como estamos. A ver se nos aclara algunha cousa máis. Nada máis, gracias. Pues moitas gracias, doña Cati. Mire, don Emilio, é curioso que vostede pon exemplos que se caen solos, porque nos gobernos hai competencias, e eu acabo de vivilo. Eu non tiña competencias de urbanismo no ano 2006, non as tiña, tiñas de medio ambiente, pero non de urbanismo. Por exemplo, no goberno da Diputación, as áreas que leva o bloque, o PSOE non se mete nelas, e ao revés. Sí, no, juju, no, ao revés, sí, algo máis. Digo eu que o conozco ben, que presidia ese goberno, e conozco todo. Ao mellor un diputado non, pero o presidente sí, ou a presidenta. Por tanto, non venía usted con esas historias porque non. E, doña Cati, mire, vou explicar porque vexo que usted sigue sen entender nada, non se documenta, en fin, mire. Como eso está aí na cronoloxía, está aí, no ano 2005, efectivamente, sendo o Concello de Medio Ambiente deste Concello, diputado autonómico, conseguimos, gobernando Zapatero, que ese tan malísimo, pero que foi o que puxo o cuarto pilar do Estado de Benestar, como é a dependencia, por exemplo, ou a UME, que vostedes tanto lle criticaron a UME, e agora todo o mundo quer a UME. Ese era Zapatero. Bueno, pois en ese momento gestionamos que aqueles dos peores camineros que estaban aí se cedera ese espacio á Xunta de Galicia, lógicamente foi porque a Xunta de Galicia quixo, e non era conselleiro don Emilio Pretoriño, Pretoriño era presidente. O conselleiro era Pachi Vázquez. Pachi Vázquez. E, bueno, e sendo conselleiro Pachi Vázquez, pois conseguimos que unha vez cedido ese terreno á Xunta, non ao Concello, á Xunta de Galicia, pois a Consellería construíra ese parque. E construíron a Xunta de Galicia. E mira unha cousa, se vostede mira tamén a hemeroteca, verá que iso se inaugurou no ano 2007, despois das eleccións 2007, despois das eleccións municipales. 2007. Miren ustedes, o pouquiño de haber as eleccións municipales, veu Pachi Vázquez a Monforte e veu inaugurar ese parque. Por tanto, eu xa non era, daquele momento, membro do goberno municipal, cando se inaugurou o parque. Por tanto, hasta aí é hasta onde podo ler, como decían no 1, 2, 3. A partir de aí, eu non tiña responsabilidades municipales. Hasta aí sí que estive, hasta que hubo as eleccións. Pero inaugurouse despois desas eleccións. É para que vostede, pois, sepa toda a información. E dice vostede, se había débeda, sí, claro que sabía, pero se estuvo aquí neste pleno ese debate de que había unha deuda con Fenosa, e por eso nesa etapa non se aceptou, e despois tampouco. E non sei a declaración que puido facer doña Raquel Arias. Non sei que declaración fixo. A mí o que valen son os documentos. Hai algún documento aquí no Concello ou na Xunta donde diga se le ofrece ao Ayuntamiento de Monforte sin deudas, sin cargas, que é o que digo aquí nesta moción? Usted dice, vostede non dice que hai deudas. Hombre, e logo aquí, isto que se pide aquí, que é? O que se pide aquí, isto de sin cargas, que é? Claro, pois é deudas, son deudas. Por lo tanto, dicímoslle que nos pasen ese parque sin deudas. Ou se non, que arreglen eles e que o manteñan eles. Porque, oiga, nós porque somos un pouquiño vos, pero estas obras que fai a Xunta de Iluminacións ou o Estado en carreteras da Xunta, que nas paga? A Xunta e o Estado. E nos pagamos a ronda urbana nós. Por exemplo, vale? E vostede vai por aí, pola autovía A6, quen paga o alumbrado todo o que hai nas entradas en Lugo? O goberno do Estado. E a Xunta non é da Xunta. Por tanto, estamos, digamos, facendo unha aportación que non tendríamos nin que facela. Non tendríamos nin que facela. Eu non sei se lle quedou ben explicado o tema da cronoloxía das obras, pero isto foi exactamente así. E se non comprobe usted, verá como non lle minto en absoluto. Porque entonces cousa non o fago nunca. Podría equivocarme, pero mentir, non. Alguna quere intervir en segundo turno? Non sei, se algúns dos demás queren intervir? Non? Vostede? Sí. Perdón, don Emilio. Como preguntei, non dixo que... Perdón, estaba aseando a nariz. Moi ben.
Isto, a cronoloxía é así. E o que vou dicir, podese entender, habrá xente que pense que blanqueamos o alcalde e demais, pero xa poño de antemán para que non se espante ninguén. Estas cousas, nesta iniciativa que se aprobou, que se inaugurou o parque a finales de 2007 e principios de 2008, que foi en varias fases, que estuvemos lendo ahora, pasou igual que o segundo tramo de circunvalación, quedou feita e sin acabar. E despois agora vimos que en un plan de forma enerxético do consorcio parece que vai ser que se vai colocar a iluminación ou está proxectado no Concello. E este parque, por daquela, claro, tiña que haberse seguido o tránsito normal que tiña que entregarse. E se daquela, se seguira o bipartito que gobernase, pois, se non se hubiera feito, hubiéramos reclamado igual. En 2009 cambiou o goberno e cambiaron as tornas e moitas outras cousas e por eso non se fixo. Pero de pouco sirve mirar para aquelo. Deso estamos falando de hai 20 anos, 18 anos. E agora o que pedimoslle a quen é a propiedade dúas cousas. A iniciativa está plantexada como que o queren recuperar para o Concello. Unha carga máis para o Concello e máis mantemento. Vale, nosotros estamos de acordo porque por lo menos sería noso. Pero no caso de que isto non sea así, pois que o poñan valor, que o arranxe, e que poña a funcionar. E se non queren entregalo, pois que o fagan eles. O que non podemos é estar todos os días a veciñanza daquela zona reclamándonos aos grupos políticos, porque supoño que vostedes tamén reclamarán, porque non saben se é do Concello ou de quen é, e máis, a cidadanía importa de 3 pimentos de quen sea, o que quer ter o parque funcionando. E esta é a fórmula para que se solucionen os problemas dunha vez, pois creo que se debe votar a favor. E cando non, pois se queren fazer unha engádega, fágana, e votámosla tamén, que se non nos ceden, que o poñan a funcionar. Máis nada. Independentemente que sea a Xunta, ou o Estado, ou a Comunidade Europea, ou o Papa Santo de Roma. Danos igual. Moitas gracias, señor Emilio. Doña Cati. Moitas gracias. Señor alcalde, dice que me documente. Home, se cando pido documentación dan 1000 voltas para entregala. A ver, é que desto tamén pensei en pedirlles algunha cousa específica. Sí, logo tamén lle teño un grogo, xa veu. Entón, bueno, non me vale que me digan o tes aí en non sei onde. Home, se unha concellera vai, sí. Bueno, mire, queren poñer a trancos e buscan os pretextos, porque isto é así. Sí, bueno, en fin. Entonces, volvendo xa ao tema da moción, que xa me deixou bastante aclarado, porque, mire, isto foi fai 20 anos, non había informatización que hai agora. E vostede o sabe como a min, que vostede xa estaba daquelas, eu non. Pero sabemos todos que non había informatización que existe agora. Non lle culpéis só a vostede, xa lle dixen, non sei se vostede ou houve algunha outra persona ou outro cargo que non fixo as cosas como deberían ser. Vostede xa dixo que isto se inaugurou no 2007, que houve outro alcalde, o que está claro que non se deixou xestionado eso como corresponde. Porque me consta que vostede, cando fai colaboracións coa Diputación, como fixo ata agora como presidente, deixaba atado, por exemplo, estos cartos para a zona C, pero a zona C queda sendo titularidade municipal, non? Aí non se deixou, aí algo pasou. Aí algo pasou, e non se arreglaron as cousas. Dice que se traspase sin cargas nin débedas, pero non dice claramente que sabe que existe unha carga. Agora o está dicindo. Agora está dicindo que nesos plenos, que mellor eu debería haberlo revisado, bueno, que nesos plenos se falou de que existía unha débeda de luz e de Fenosa. Na proposta de acordos dice que se traspase todo sen cargas. Esa do 2014, dice. Perdón, bueno, do 2014. Vale, perfecto. Bueno, nós na súa moción non o vimos. Vostede agora dice que existe unha carga de luz. Mire, vamos a externos. E isto xa é un consello para que se hagan as cousas ben. Faga o trámite como fixo da titularidade das estradas. Si ten documentos que acrediten que existe esa carga, sobra que yo diga como ten que facer, pero voulle decir aquí, acredíteo. Acredite que existe esa carga e se cree que lle corresponde pagala a Xunta, fundamenteo. E quen sabe, é que o mellor a Xunta lle paga a carga esa que existe, que francamente, señor alcalde,
Francamente, eu tamén preguntei, que non son parva, igual que vostedes, cando lle metemos a unha moción de instar o Goberno Central, vostedes lle preguntan ao Goberno, preguntei, e andan máis perdidos cun polvo nun garaxe, porque aquí hai cousas que fallan. Esa carga de luz, esa carga que se falaba de luz, de iluminación, a nome de quen está? Claro, porque vostede sabe que existe, se non está no nome do Concello. Viuna, a ten. Pois presente ante a Xunta e diga a Xunta, vostedes non pagaron isto, págueno, e pida cesión. E nós, por suposto, que se ten que pagar a Xunta o que lle corresponde, non vamos a votar en contra por moito que a Xunta este gobernada polo PP. Nada máis e gracias. Gracias. Aí, doña Cati. Mire, dice vostede, acredite que hai deudas. Como acreditar eu que hai deudas se non é noso? O que sí, cando naquela petición que fixeron no goberno do BNG, sí quedou claro na documentación de que había unha deuda de 3.000 euros con Fenosa. Quedou claro. E por eso o pleno, os seus compañeros que estaban aquí tamén o sabrán, por eso non se aceptou, porque non se pode aceptar unha cesión con cargas, porque vai en detrimento do patrimonio municipal. Por tanto, ten moi fácil a Xunta, que mañá nos faga entrega dese bien sin deudas. E xa está. Sin ninguna carga para o Concello. E nos collemos tal como está. Fíxese que se é unha carga, porque hai que arreglalo. Como decía do Camilo, eu tengo algún ferro por aí un pouco daquela maneira. Iluminalo, que non ten iluminación. Por exemplo, xa é unha carga para o Concello. Ou arreglar as calliñas que hai para pasear, que están como se fora o resto do céspede. Fíxese, hai cargas, pero polo menos non teñer deudas, non ter esa carga dunha deuda. Isso é o que pedimos, non pedimos máis que eso. Por tanto, eu non sei se estén ou non. O que se teñen que ofrecérnoslo é sin deudas. Daquela tiñana, eso seguro. Daquela había. Oxe, non o sei. Supoño que a mellor arreglaron con Fenosa e non a ten. Pero por eso lle pedimos, simplemente, que nos lo den sin cargas. Non pedimos, fíjese que difícil é eso. Non pedimos máis. E non temos que acreditar que ten deudas. Será a Xunta que nos ten que ceder eso, se quer ceder, sin débedas para o Concello. Esa é do que se trata. E, don Emilio, por se hai alguna dúda que despois, por menos se queren escoitar os ciudadanos que escoiten. Na ronda urbana que vai ter iluminación e tamén aquí a parte traseira no paseo do río de Ran Verde, porque hai unhas luceciñas baixas para ver as ter altas, non é unha decisión do Consorcio de Turismo. Non. A parte do diñeiro que lle toca ao Concello de Monforte, o Concello de Monforte decide, porque así o quere o Concello de Monforte, iluminar a ronda, o paseo da ronda, e iluminar a parte traseira de Ran Verde, o paseo de Ran Verde. Podemos decidir outro sitio, pero non podemos decir que eso lo hace o Consorcio. Non é verdad. O Consorcio aporta unhos fondos como se nos aportara outra administración. E quen decide eso é o Concello de Monforte. Non, porque é moi importante a decisión. Tanto como quen paga. Porque podíamos levar a outro lado e que, pois xa estaba. Sí, Jesucito de mi vida, sí. Hai que explicarlo ben. Porque eu xa escoitei aquí falar de saneamento ou de abastecemento e despois alguén saiu dicindo é que xa dice que unha empresa non se pode presentar, cando nadie había dito eso. A ver, Jesucito, sí. Jesucito. O que acabo de dicir. Fixo ben. Bueno, rematado o debate, sometemos a votación solitaria a Xunta de Galicia que nos ceda o Parque da Florida ao Concello de Monforte sin cargas, sin débedas. Votos a favor? 13 votos a favor, votos en contra? Non hai abstencións? 4 abstencións do Grupo Popular. Queda aprobado, por tanto, esta solicitud da Xunta. Pasamos ao punto número 6, que é a moción do Grupo Municipal Popular para instar o señor Tomé a que presente a dimisión, e isto se acumula coa moción número 10 de Experta Monforte Grupo Mixto, tamén sobre a mesma petición, o único que aquí engade tamén doña Regina López, que debe facer unha cousa tremenda xa para pedir a dimisión recién nomeada, non? Algo faría moi mal. Ditame da comisión, por favor. Punto número 6. O ditamen é desfavorable á proposta, con 5 votos en contra do señor alcalde e dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista,
3 votos a favor do concelleiro e a concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte e Grupo Mixto e unha abstención do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se someta a decisión plenaria. E o dictamen do asunto número 10 tamén é desfavorable á proposta, con 5 votos a favor do señor alcalde e dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, 3 votos a favor do concelleiro e concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Experto en Foto e Grupo Mixto e unha abstención do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Como están no punto de orden do día, primeiro en expoñer a súa iniciativa, señor Grupo Popular, así que doña Cati ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Sei que para vostede non é agradable que se fale desto, non vai a pensar que para nós é unha maravilla. Non vayan a pensar, non se rían. Porque, mire, é unha situación tan delicada que aquí podemos salir feridos todos, señor Torres. Todos. E o saben, ademais, e o saben. Por iso xogan tamén a veces cando me dicen hai xente do seu partido que non lle gusta, Bueno, o saben. Mire, no pleno do pasado mes de decembro presentábamos a mesma proposta de acordos que nesta moción, que ao final se resumía na petición da dimisión do alcalde. Vamos a explicar no tempo que temos, porque volvemos a pedir a dimisión do alcalde. Visto que a veces costalles entender a miña maneira de falar, vou intentar ser o máis clara posible e tamén ir despacio. E que lle quede claro que coa petición de dimisión ninguén lle está acusando de haber cometido os delitos do que lle acusan. E sempre falamos desde a presunción da inocencia, súa, pero tamén das víctimas, Non se lle pode tachar a vostede de acosador sen un procedimento judicial xusto, pero tampouco a elas, de páxaras ou elementas, como chegamos a escoitar de persoas afíns á súa persoa. O Partido Popular sempre falou desde a prudencia, incluso cando fun entrevistada en programas de televisión de tirada nacional, que lles molestou moito. E sábeo, dubido moito que vostede ou a persona, o voceiro do Partido Socialista me trataran da mesma forma se estuvera metida nunha situación semellante. Cando se coñeceu a existencia das denuncias do presunto acoso sexual na canle interna do partido, esperamos o seu pronunciamento para falar. E cando vostede saliu en rolda de prensa dimitindo dos cargos tanto da Deputación Provincial como do Partido Socialista, pasando a non escrito, dicindo que era a mellor maneira para non danar a imaxen da Deputación ou do PSOE, nós, por hixiene e democracia, pola imaxen da cidade, por lealdade, por decoro institucional, pedimos a dimisión tamén aquí. Miren, nada desto teñen vostedes e o que veñen demostrando con cada acto desde que explosionou este caso. Xa non é que deba dimitir por esas denuncias internas que afastaron do seu partido e da presidencia da Deputación. Consideramos que debe dimitir pola súa falta de honra e decoro na xestión de todo este asunto. Primeiro, neste pleno de mes de decembro, que sabía que ia haber unha manifestación fora, houbo funcionarias que entraron nos últimos anos a traballar na administración dando a cara por vostede. Vostede debería ser o primeiro en non poñelas a exposición así, desa maneira. Iso foi lamentable. Segundo, no pleno de xaneiro, só un mes despois, presenta este pleno un decreto da vergoña, un decreto que nun momento de sinalamento a súa persoa, onde debe de procurar ter un comportamento exquisito, decide subirse o soldo máximo permitido. Ademais, facendo que haxa soldos de 2 alcaldes. Non espera que isto se calme durante uns meses, non, o fai xa o mes seguinte. E, ademais, sube aos concelleiros 50 euros por asistencias, como pretendendo, non sei, que con isto calemos todos. Foi un comportamento amoral máis que amosa claramente que non merece seguir no goberno un minuto máis, pois a única preocupación que amosaron nese momento foi os cartos, francamente. Non foi capaz de querellarse. Señor alcalde, a min me acusan deses delitos tan graves dos que lle acusaron nese programa de televisión e nesa canle interna, eu me querello o día seguinte. Porque, francamente, se ten seguridade que esa conduta foi impecable, non necesita tanto tempo como alegaba vostede para presentar ningún tipo de querela. Non se querela, polo tanto, durante un tempo permitiu que a dúbida estivera ao redor da súa persona. E máis cando o seu propio partido que o fixeron dimitir escapaban, non todos, algún non, das fotos, por exemplo, non querían estar con vostede nas fotos, comprometendo así a tranquilidade dos cidadáns, poñéndose en primeira fila en moitos eventos para buscar a terceiras persoas para blanquear a súa imaxe. Outro motivo máis para pedir a súa dimisión nos parece unha falta de principios absoluta.
A primeiro de mes coñecíamos que a Fiscalía interpoñía querela contra a súa persoa, iniciando así o trámite xudicial correspondente. Podería leerlle, vostede coñece mellor que a min, eu lín a nota de prensa, onde o Ministerio Fiscal considera que existen indicios suficientes para trasladar isto pois a unha instancia xudicial de instrucción, que entendo que é na situación na que se topa. Creo que non é bo para os veciños e veciñas que se pretenda finxir unha normalidade que non existe cando hai unha querela de Fiscalía. Comparouse conmigo, non é comparable, señor alcalde, non é comparable. Eu non teño ningún procedimento xudicial a todo momento. No momento que o teña, son a primeira en irme, tamén lle digo. Non pode estar saindo en fotos, con excursións de pequenos que veñen ao Concello. Ten que ter un pouco máis de decoro, porque as familias logo están incómodas e non ten decoro ningún. Sexto, señor Tomé, recórdelle que vostede pediu a dimisión incluso do presidente da Xunta, Alfonso Rueda, tras o caso Villares. Recórdolle un implacable que foi vostede con conselleiro. Un conselleiro que dimitiu en canto a denuncia pasou a xulgado. Por que non é querente vostede? Naquel momento decía. Por que non dimite vostede agora, cando nese momento decía que debería haber dimitido incluso o presidente Alfonso Rueda? Sobran os motivos para pedir a súa dimisión sen pretender con esta exposición culpalo de algo que terá que ser un xuízo que decida. Como lle dixen ao principio, para nós tampouco é fácil esta situación. Monforte é un sitio pequeno e incómodo para todos falar destes asuntos, pero como portavoz e presidenta do partido máis votado nas autonómicas, nas xeirais e o segundo partido no Concello, vémonos na obrigación de alertarlle a situación de anomalía que existe no Concello por estar vostede nestes momentos inmerso nun procedimento xudicial que de verdade lle decimos que esperamos que lle salga positivamente, de verdade, que o ideal sería que se apartase e podíase volver triunfante. Gracias, seguimos despois. Moitas gracias, don Germán. Seu turno. Sí, o Concello de Monforte de Lemos atópase nunha situación de grave deterioro institucional tras a interposición dunha querela por parte da Fiscalía contra o alcalde don José Tomé Roca, tras a denuncia presentada por unha presunta víctima por feitos que poderían ser constitutivos de delito de naturaleza sexual. Este feito supón un salto cualitativo respecto da situación anterior. Xa non falamos exclusivamente dunha denuncia pública, senón dunha actuación formal do Ministerio Fiscal, que aprecia indicios suficientes para promover a intervención xudicial. Neste contexto, produciuse a dimisión da anterior concelleira de Igualdade, dona Margarita López, asumindo responsabilidades políticas no ámbito das súas competencias, e prodúcese o nomeamento dunha nova responsable nesta área, dona Regina López. A sustitución na Concellería de Igualdade é de feito de enorme carga simbólica. Evidencia que a situación tiña consecuencias políticas, porén, resulta profundamente incoherente que se produzca a salida da responsable dunha área vinculada á prevención de acoso mentras permanece no cargo a máxima autoridade municipal, ou sea, vostede, directamente afectada por unha querela por feitos desta natureza. Se a situación era suficientemente grave para provocar unha dimisión nunha concelleira, con maior razón o é para quen ostenta a alcaldía, que é vostede. Recentemente, ademais, aprobaron un protocolo de actuación fronte a todo tipo de acoso, proclamando unha política de tolerancia cero. A aprobación deste protocolo en plena crise institucional non pode converterse nun exercicio de maquillaxe político nin un intento de desprazar o foco do problema principal. Non pode haber coherencia institucional se se aproban protocolos contra o acoso mentre se normaliza a continuidade no cargo do alcalde investigado por feitos que entran precisamente no ámbito que se di combater. O respeto á presunción de inocencia no ámbito penal é incuestionable, pero a responsabilidade política non se mide exclusivamente por condenas xudiciais firmes, mídese pola exemplaridade, pola autoridade moral e pola confianza cidadá. Hoxe, esa confianza está seriamente danada. A permanencia no cargo do alcalde non é unha cuestión personal nin partidista, é unha cuestión de dignidade institucional e de credibilidade democrática. Por todo anteriormente exposto, solicitamos que, primeiro, non sei se vai votar por puntos ou non, instar a don José Tomé Roca de maneira inmediata a súa dimisión como alcalde de Monforte de Lemos por responsabilidade política en defensa da dignidade das institucións municipais. Segundo, no caso de non producirse dita dimisión, instar a súa suspensión inmediata da función e a retirada das competencias
de representación institucional mentras non se resolve o procedimento judicial aberto tras a querela da Fiscalía. Ríase. Terceiro, declarar que a credibilidade do protocolo municipal fronte ao acoso require coherencia institucional plena e que a súa eficiencia queda gravemente comprometida mentras a alcaldía continúe baixo investigación por feitos desta natureza. Cuarta, reafirmar que as dimisións e cambios producidos na área de igualdade non poden servir como sustitución simbólica dunha responsabilidade política que corresponde, en última instancia, á máxima autoridade municipal, o sea, vostede. Instar a dona Regina López a presentar a súa dimisión como concelleira de Igualdade pola súa inacción, no caso referido como concelleira na corporación, e por ter respaldado públicamente o señor alcalde. Dar traslado de presentes acordos aos grupos municipais, aos medios de comunicación, ás entidades sociais e á veciñanza do municipio. Decía vostede, no último pleno, señor alcalde, que non había ningunha denuncia contra vostede. Agora sí que hai unha denuncia da Fiscalía, está presentado. Ni siquiera dende o partido lle dixeron de que se lle acusa. Sí que lle dixeron de que se lle acusa, efectivamente, só hai unha persona que presentou, pero o certo é que na canle interna foron 6 as persoas que o denunciaron. O certo é que isto mudou bastante, nós seguimos insistindo en que para nós o mellor era que vostede se marchara, por suposto, dera un paso a un lado, a nós isto non nos fai ningunha gracia, nin nos parece normal, e seguimos dicindo o mismo. Por os seus netos, por as súas noras, por os seus fillos, por a súa muller, por vostede mismo, queremos que lle salga moi ben, pero iso non quita que o que nos gustaría era que vostede dese un paso ao lado, porque ademais sabe que por números votaron máis da mitade da poboación, nin siquiera sería necesario. O tema de que vostede non este no PSOE, este no grupo de non escritos, queda clarísimo que funcionan como un PAC, e nós o único que pedimos é que por responsabilidade democrática se marche, máis nada. Moitas gracias. Por negar, señor Luaces. Sí, moi boas noites. Dende o noso grupo íbamos a votar a favor desta proposta, como xa fixemos en ocasións anteriores. Non hai ningunha novidade na nosa posición, si na súa situación. Na nosa seguimos coa coherencia que levamos mantendo. Levamos tempo dicindo o mismo e hoxe vámoslo reafirmar. Facémolo por responsabilidade institucional, porque entendemos que a situación actual está a provocar un dano evidente á imaxe e ao funcionamento do Concello. Non é unha cuestión persoal, por moito que vostede crea que a nos apetece falar disto, de verdade que non é agradable para ninguna das persoas que estamos aquí, polo menos a mí no persoal non me é agradable, sí. Pero debémonos á institución e debo facelo. É unha cuestión de institución, e cando a institución se ve afectada nos obriga a actuar. Mais despois de coñecer a querela da Fiscalía da que falan os meus compañeiros, este feito agrava a situación que xa era insostible dende o punto de vista político e non podemos mirar cara a outro lado. Monforte non merece estar no foco por este tipo de cuestións. Monforte non merece un goberno que non arrastre a institución a unha situación de descrédito constante. E por iso reiteramos unha vez máis a necesidade co alcalde de un paso atrás. Con respecto á nova concelleira de Igualdade, sabemos da súa complicada situación, pola súa lealdade no persoal, no político e polos anos que leva traballando con este equipo de goberno, pero precisamente por iso creemos que hai decisións que tamén son cuestións de coherencia e de principios. Ser concelleira de Igualdade e apoiar a continuidade dun alcalde querelado por presunto acoso é algo que, dende o noso punto de vista, resulta moralmente incompatible. Non o dicimos dende o ataque persoal, repito, senón desde a responsabilidade política e dende o respecto ao que representa esa área. A área de Igualdade non pode ser só unha palabra nun organigrama, ten que ser unha práctica coherente. Nada máis, moitas gracias. Muchas gracias, señor Luaces. Por el Grupo Socialista, tenga la palabra el señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Me voy a quedar con muchas ganas de decir muchas cosas, pero voy a intentar ser lo más rápido posible y al mismo tiempo que se me entienda. Mire, voy a comenzar subrayando varias afirmaciones que son falsas y que aparecen en las mociones presentadas por ambos grupos. Se afirma que la honorabilidad institucional del Ayuntamiento de Monforte está en entredicho y que es necesario restaurar la estabilidad. Yo no sé si usted se siente inestable, doña Katia, pero yo, con la gente con la que uno lo siente, lo mejor en esos casos es tomarse unas buenas vacaciones y volver estable, para poder abordar las cosas con tranquilidad y con razonamiento, ¿sabe? Y no lanzarse así al vacío como está haciendo usted. Mire, esta institución nunca estuvo en entredicho y no hay que restaurar ninguna estabilidad, ya que el Ayuntamiento de Monforte, solo sigue igual y estable, antes de que un programa de televisión anunciara una denuncia
contra el señor Tomé por un presunto delito de acoso sexual. Quiero subrayar este punto porque es sustancial para todas las circunstancias que han sucedido a continuación. El hecho de que esta acusación haya partido de un programa de televisión determinó las decisiones que este gobierno ha tomado en los días sucesivos y consiguientes a este hecho. Quiero advertir también que los alcaldes de Monforte de Lemos los quitan y los ponen los ciudadanos, no los programas de televisión. La soberanía popular, de momento, para mí reside en el pueblo. Lo digo, no solo porque lo diga la Constitución, porque creo en ello. Mire, fíjese usted, la emisión de este programa en un estado tan embrionario de una denuncia resultado determinante de los acontecimientos posteriores, porque creo que un estado de opinión basado únicamente en afirmaciones que el programa hacía. Falsas, y ya se demostrará, basándose subjetivamente en los hechos relatados por una testigo de referencia. Usted sabe lo que es un testigo de referencia, ¿verdad? Eso le suena, desfiló por la universidad como yo. Pues la referencia, además, resulta que no coincide con el hecho referenciado, pero tiempo al tiempo. Ya se demostrará también. Mire, el artículo 24 de la Constitución reconoce el derecho a la tutela judicial efectiva y la presunción de inocencia. Tal y como dictamina el Tribunal Constitucional, la presunción de inocencia es un derecho a no ser considerado responsable sin actividad probativa suficiente y practicada con todas las garantías. La televisión no me vale. Y lo que dice el oportunismo político suyo tampoco. Y esta doctrina subraya el Tribunal Constitucional que este principio no se agota en el ámbito penal, sino que irradia toda la actuación de los poderes públicos, como lo que está sucediendo aquí en esta Cámara. Esto significa que no solo los jueces deben velar por la presunción de inocencia, porque la presunción de inocencia no es una concesión graciable, sino un derecho fundamental que protege a cualquier persona frente a decisiones basadas en sospechas, percepciones de referencia, apreciaciones de referencia, y no contrastadas ni demostradas ante un tribunal. No es un derecho programático, es derecho plenamente aplicable. Una persona es inocente hasta que nos demos es culpabilidad y, por lo tanto, hasta ese momento no debe hacerse ninguna acción que limite sus derechos, porque en ese caso no se protege al investigado de condenas anticipadas y que en muchos casos resultan injustas hasta que venga una sentencia y lo determine. Sobre todo porque, además, entra en colisión con otros derechos, como es el derecho de este señor a la participación política y a cumplir el mandato que tiene con los ciudadanos. Por más que lo diga un programa de televisión y por más que se forme una denuncia, y me da igual que sea una querella de la Fiscalía o de quien sea, usted debería saber el peso que tiene eso. Porque se le llena la boca con la querella de la Fiscalía. Pero mire, eso es para gente que desconoce el derecho. Los que lo han estudiado y usan esas expresiones como si tuvieran más enjundia que la de una simple denuncia, es que son unos ignorantes. Unos ignorantes, porque la Fiscalía no hace recoger una denuncia que pone una señora, trasladarla, darle forma de querella y pedir que se abra una investigación. Es lo que se hace aquí. Es lo que se hace aquí. Tome conocimiento de los datos antes de lanzarse a hablar. Yo sé que a usted le mandan decir estas cosas porque es lo que toca, porque hay que defender el sueldiño, ¿verdad? Es lo malo. Es que, hombre, claro, es que, joder, trabajar 12 horas diarias en un juzgado es duro. Es más divertido, joder, hacer vídeos, fotos de Facebook y luego después ir a reuniones. Es divertidísimo eso, por 5.000 euros al mes, que es lo que a usted le cuesta a los ciudadanos de Monforte tenemos. Pero usted sabe bien lo que ha traído usted en estos años. ¿En qué ha mejorado la vida de sus ciudadanos gracias a su intervención? A lo que les cuesta. Eso sí que es caro, eso sí que desestabiliza, eso sí que impregna de indignidad a las instituciones. La gente que está simplemente a buscar su propio beneficio. Mire, fíjese una cosa. La sentencia del Tribunal Constitucional insistió en que el debate público, aun siendo amplio y legítimo, encuentra su límite en el derecho a los respetos fundamentales. Señor Torres, remato yo tempo, que dei por segundo turno o que considere. Gracias. Doña Cati, segundo turno. Señor Torres, estamos pedindo a dimisión do alcalde, non a súa dimisión. O alcalde non ha escrito, igual debería el salir a defenderse, pero fará ao final, cando ninguén lle poda replicar nada. Moi valiente, unha persona moi valiente, o demostra sempre. Miren, presunción de inocencia sí, a mesma que lle respetaron o señor Alfonso Villares. Desde logo, dixo vostede que non pediu a dimisión de Alfonso Rueda, pero explicación sí que llas pediu, Vostede saliu moi ufano a pedirlle explicacións. Alfonso Rueda e Elena Candia decía que Elena Candia como muller e que era intolerable que este señor seguira na consellería. Coherencia, señor alcalde, coherencia. Señor Iván Torres, falou de min a nivel personal. Eu non estive nunca 12 horas no xulgado. Vostede que sabe o que facía eu como abogada? Non, sabe o que pasa? Vostede non teñe nin idea da miña carreira profesional, nin idea. Sabe por qué? Porque eu e vostede non tratamos coa mesma xente, afortunadamente. Sabe, así yo digo. Porque xa, non, é que se un se entra na vida personal, eu tamén entro. Por eso coincidimos pouco no xulgado. E que coincidamos pouco no xulgado, señor Iván Torres, non implica que eu non traballara ben abondo antes. É máis, igual eu gañaba o mesmo como deputada que como abogada.
O poden decir vostedes, doña Gloria Don Tomé, gañaban o mesmo nas súas profesións que agora. Porque claro, non, é que eu non me metín nin nos motivos económicos de ninguén, pero vostede sí que se meteu. Estou cansada de decir, estou cansada de escoitalos, desviar a atención na miña persoa cando que ten un problema do alcalde. Aunque, bueno, o señor Iván Torres parece que se riu por se acaso podía ter algún problema. Xa o dixo o alcalde na primeira exposición. Non sei se están tramando algo para deixarme fora de xogo. Eso é moi habitual no Partido Socialista, non? Porque todo entramado, que non sabemos se o verdad é un entramado, según vostede, un entramado saliu do Partido Socialista. Entón, bueno, non, señor alcalde, non. Todos coñecemos quen está detrás do Código 10 dese programa. E vostede debería sabelo tamén. Entón, non diga nada. Entón, o que non vou consentir eu é que se desvíe a atención de que aquí quen ten un problema é o alcalde de Monforte, porque ele está, por moito que diga vostede, non, é que a querela da Fiscalía é como se non fora nada. Home, hai fiscales que non inician ninguna querela, por moito que a persona lle presente ninguna denuncia. O vemos constantemente, que hai fiscales que non siguen o procedimento. Por que me está contando, señor Torres? Aquí o señor alcalde vai ter que ir a declarar. E vai ter que ir a declarar tamén as presuntas denunciantes, que non sei cuántas son, nin cuántas deixan de ser. Hai un procedimento judicial, lles guste ou non. E non é bo para a cidade ter un alcalde no seu posto mentras este nesto metido. E punto. Eso vemos todos. E lles incomoda que falemos do tema e prefiren sinalarme a min, incluso o que traballaba ou deixaba de traballar fora da política. Pois mire, eso non yo consigo. Gracias. Don Germán, segundo turno. Sí, brevemente, nós non vamos a seguir insistindo, nós creemos que sí que se ten que ir, isto cada vez dá pasos axigantados. Vostedes estánse comprometendo todos porque o Grupo Municipal Socialista está a partir un piñón con vostede. Se isto escala por calquer cousa, vanse ter que ir os 10 xuntos. Nós queremos que dona Regina López se marche porque non fixo nada, porque fixo o mismo que a súa predecesora, porque non pode ser, porque vostede, cando dixo aquela babosada que dixo o señor Torres con respecto a señora Gloria Prada e a min, vostede fixo a mesma risotada. Nós viñemos aquí a unha manifestación e vostede estaba na oficina do alcalde. Entón, nós o único que pedimos é que dé un paso ao lado e que xa que é o alma mater do equipo, pois que sexa tamén o concelleiro de Igualdade. Entón, única e exclusivamente é iso. Nós non temos ningunha outra cousa contra vostede máis que iso. E nós non somos os que non lle aparecemos no 8M, nós xa o dixemos, a metade dos que ten vostede aí non foron 8M. Outro día a señora María Reigosa dixo, porque saca tantas cousas, pois dixo outro día tamén que estaba absolutamente en contra do que fixo o PSDG. Hai un montón de xente do seu partido político, non Desperta Monforte, nin do PP, nin do BNG. Hai un montón de xente que está en contra de como está actuando vostede. Vostede sabe que, efectivamente, onte sí que foi a sober, pero non foi vostede achantada porque non foi invitado ao Concello de Monforte de Lemos. Entón, nós o único que pedimos é que se marche. Vostede pode dar un paso ao lado, porque nós en ningún momento dixemos, dende Desperta Monforte, que queríamos gobernar absolutamente nada. Nós sabemos que vostedes teñen casi 5.000 votos, vostedes podían gobernar igualmente, e non habería ningún problema. O sea, que isto non é un tema de que márchate tú que me poño. Mais nada, gracias. Moitas gracias, señor Luaces. Nada, simplemente o que dixen anteriormente, que levamos tempo actuando da mesma maneira, con coherencia, que creemos que ten que dar un paso atrás por dignidade institucional e nada máis. Moitas gracias. Nin para coller impulso. Señor Torres, é o seu turno. Moitas gracias, señor alcalde. Mira, Cati, es absolutamente oportunista, contradictorio, partidista y repugnante que el Partido Popular traiga este pleno la dimisión del señor Tomé mientras defiende la legitimidad de permanecer como alcalde y monstruo del señor Manuel Bautista. Por poner un ejemplo, acusado de un delito de acoso sexual y alegando respeto a la presunción de inocencia que el señor Bautista merece como ciudadano. Dicen ustedes. Bien. Desgraciadamente ya estamos acostumbrados a la ley del embudo del Partido Popular. Pide para los demás y aplica una ley que no aplica para los suyos. Antes de continuar, le quiero hacer una pregunta. A ver si me la quiere contestar.
y así damos un poco de legitimidad a todo eso que dice usted. ¿Usted cree que el alcalde de Móstoles debe de dimitir? Contésteme y luego podemos continuar hablando con legitimidad. Mire, doña Cati, los derechos que asisten a las personas afortunadamente son los mismos en Monforte que en Móstoles. Y lo que vale para el señor Bautista, necesariamente, vale para el señor Tomé. Por lo tanto, si es legítimo el señor Bautista sigue siendo alcalde, según lo predica el Partido Popular, también lo debería ser aquí. Lo que pasa es que aquí conviene otra cosa. Conviene intentar desgastar a un equipo de gobierno porque sabe que en las urnas, doña Cati, le espera un desastre, la crónica de una muerte anunciada. Mire, le voy a decir más, doña Cati, mire, le voy a decir más porque usted hay que decir las cosas así claramente, si no, no lo pilla. Mire, el alcalde está haciendo una gestión espectacular por Monforte de Lemos, como lo está haciendo don José Tomé Roca, no se hizo nunca. Justamente esto es lo que la molesta a usted y a su partido. Le molesta que el alcalde está transformando Monforte, haciendo una buena gestión para todos. Ya le dijo que no cometió ningún acoso. Ahora le toca a la justicia hacer su trabajo. Y que nosotros sepamos, usted no es juez ni parte, ¿vale? Entonces, no es un acto de fe, de creer o no creer. Es que se demuestre o no se demuestre. Y hasta entonces, a este señor le asisten los mismos derechos que a usted. Mal que le pese, que a usted. Mire, debe respetar usted la presunción de inocencia. Le vuelvo a insistir, el gobierno municipal es el más estable que tuvo la etapa democrática. No hay ninguna quiebra de confianza política, sino todo lo contrario, doña Cati. Mire, la que quiebra es usted. Perdóneme que se lo diga. Sé que no le gusta, luego respira por la herida y dice tonterías como la que dijo antes. Mire, usted tiene la fuerza de medida que decir estas cosas porque conviene y porque interesa. Pero igual no lo sabe, pero hay ofertas ya manifiestas, algo importante, empresario de Monforte de Lemos, sobre la posibilidad de encabezar la lista del PP. Eso usted no lo sabía, yo sí. Entonces, fíjese una cosa, doña Cati, fíjese una cosa, mire, fíjese una cosa, para ocupar su puesto, señora. O sea que, como dice el proverbio árabe, cuidado con lo que deseas. Mire, el mandato, mire, el alcalde no va a dimitir, todo lo contrario, va a seguir trabajando por Monforte, porque si lo pedimos los concejales del equipo socialista, el mandato que le ha dado a la ciudadanía es más, fíjese usted, esta moción que presenta usted aquí, me quedan 19 segundos, no va a ser una censura, va a ser un voto de confianza al alcalde. Estamos ante una moción de confianza, ahora se le cambio yo el título. Vale, así que gracias por su solicitud. Vamos a debatir una moción de confianza y va a ver usted cuál es el resultado. Y mientras las urnas digan lo que digan, doña Cati, esta es la relación de poder que hay aquí y de representación. Y por cierto, yo represento y soy amigo de mis clientes. ¿Sabe por qué? Porque jamás le cerré la puerta a nadie que necesita de mis servicios y de mi ayuda. Gracias. Los chollos me los gano yo. A mí no me Gracias. Gracias, señor Torres. 1-1, además. Doña Cati, turno de Peche. Sí, señor Iván Torres, le reconozco que fueron inoportunas mis expresiones porque cuando yo algo lo digo mal, lo reconozco y se lo estaba diciendo a mis compañeros. Pero bueno, es que me molesta soberanamente que hablen de mí fuera de la política. O sea, de lo que trabajo, dejo de trabajar. No tienen ni idea porque yo realmente trabajo en cuestiones que poco tienen que ver con Monforte, ¿de acuerdo? Y eso es lo que les come, que quieren saber, que se lo noto. Bueno, en fin, el señor Iván Torres por lo menos, porque por el juzgado es verdad que poco me ve. Es verdad. Bueno, y ahora, centrándose en lo que nos tenemos que centrar, en las conclusiones, que poco tiempo me queda, no se molesten en intentar inestabilizar al Partido Popular con eso de que hay pretendientes, se lo dije muchas veces, el Partido Popular va a seguir unido, encabeza quien encabece la lista, y va a seguir trabajando por Monforte, eso que les quede claro, igual ni quiero yo volver, así que tranquilo que no me desestabiliza por eso. Mire, señor alcalde, a mí me gusta practicar la empatía, de verdad, y lo intenté practicar con usted, y quiero concluir así mi intervención, porque entiendo que si usted se considera inocente, entiendo que tiene que dar rabia, claro que tiene que dar rabia, que yo no le niego, me habrá gustado más o menos su trabajo, pero lo ha trabajado, y tiene que darle rabia, pues decir, oye, me han denunciado, yo no he hecho nada, y ahora pues me están diciendo que dimita. Bien, yo me pongo en su lugar y me imagino si me hubiera pasado a mí, ahora como concejala del Partido Popular de Monforte y diputada en el Parlamento, que hay un entramado, me acusan de algo que no he cometido y me veo envuelta pues, en un procedimiento judicial de instrucción, en este caso, y digo, Dios mío, me voy, es que yo no puedo condenar al Partido Popular, ni puedo condenar al Parlamento de Galicia, ni al Concello de Monforte a seguir aquí mientras no se resuelve mi inocencia o no, por muy inocente que sea y por mucha rabia que me dé. Realmente lo creo y por eso le traemos esta iniciativa, porque creemos que sí que es incómodo para muchas personas, mientras no se resuelva su situación, el poder estar con usted en un evento o en un acto, y nos parece lo más apropiado. Pero seguimos defendiendo la presunción de inocencia suya, pero también de los testimonios de las víctimas hasta que se resuelva la controversia, y de verdad, le deseamos que le salga de la mejor manera posible, eso no lo dude. Muchas gracias.
Gracias, doña Cati, pola súa generosidade. Renuncio ao turno. Moitas gracias. Pois tiña razón vostede, vou a falar de algunhas cousas. Vai me levar un rato, xa yo digo, porque a cousa para vostede é tan importante, logo tamén teño que dar aclaracións, verdad? Mire, polo que acaba de decir ora aquí, dice que me subín o soldo. Usted minte, pero dunha maneira descarada. Eu non tiña soldo do Concello, por lo tanto non me podo subir o soldo cando non o teño. Eu tiña un sueldo da Diputación. E aquí se cobraban asistencias igual que usted. Igual que usted. Usted ten sueldo do Concello? Creo que non. Creo que ten sueldo do Parlamento. Bueno, pois eu tampouco tiña sueldo do Concello. Por lo tanto, non o podo subir. O que fixemos foi poñer un soldo ao alcalde. Iso foi o que se fixo aquí. Iso de que se subiu o soldo 257 veces. Pero que tontería é esa? Eso non entender nada de nóminas. Que tontería é esa? Bueno, eso por un lado. Usted critica o incremento das asistencias. Bueno, por certo, os concellos de gobernar son máis altas, pero eu aquí non vin que nadie renunciara a ninguna asistencia. Eu non vin que nadie renunciara a nada. E, ademais, bueno, se o fai alguén, nós cumplimos a vontade de que non queira facer. Entón, non hai ningún problema. Dice, por que non me querello? Oiga, vostede, de verdade, dixo así, e claro, a xente non sabe, non ten por que sabelo, pero contra quen? É unha cousa anónima, contra quen se querella usted? Menos mal que me aconsellaron ben, menos mal. E tamén lle digo, que me leva a min o meu caso, non o hubiera collido se non soupera que aí non hai nada. Non o hubiera collido da relevancia jurídica desta xente. Non o hubiera collido. Por tanto, eu teño total tranquilidade. Non se preocupe. Eu non vou facer o que vostede me dice porque unha vez que dimita non volvo. Non, non. Xa se aclarará. E non fai falta marchar. Para nada. E despois vou poñer algún exemplo. Primeiro, eso era evidentemente anónimo. E segundo, que había que manter legalmente, según a lei, hai que manter a discrecionalidade. Non se fixo. Alguén foi a un programa de televisión en vez de ir á justicia. E se indica para que era todo isto. Porque cando incluso o programa se estaba anunciando e aínda non había ninguna denuncia no canal interno, e xa me habían chamado incluso a mí. Habían chamado a Esteiro, a Lara, a Pilar Porto, habían chamado ao alcalde de Pontedeume. Eso pola mañá. E a suposta denuncia foi pola noite. E non hai 6 denuncias, non. Porque, claro, a mí me fan unha entrevista desde Ferraz e me dicen o que hai. E o que hai é unha suposta denuncia e outras que eran conocedoras, textual, conocedoras. É dicir, que usted le cuenta unha cosa e usted conoce que había esa cosa. Nin testigos, conocedoras. Fíxese vostede. E despois, incluso, o texto que ali votaba ante a suposta denuncia non coincide co que se meteu no xulgado. Non coincide. Por tanto, xa se aclarará todo eso. E vostede, eu entendo, home, pero vostede quere que dimita a ver se así ten algunha oportunidade. Que quere que lle diga? Eso é así. E mire, vostede fala de Fiscalía. Sabe o que dicen os meus abogados? Non lle vou a poñer nombre porque así non vai contra nadie. Que se columpiou. E despois vou dicir por que se columpiou. Sí, sí. Iso é o que me dicen. E despois vou dicir por que se columpiou. Si é verdad que se columpiou, que eu non o sei. E logo dice vostede, oiga, non pode salir fotos con nenos. Mire, eu saio nas fotos con nenos que queren ter aquí os profesores dos colegios. Eu non vou a escoller nenos a ningún lado. Aquí solicitan os colegios vir a visitar o Concello e queren que este o alcalde. Por tanto, doña Cati, en fin. Sobre doña Regina, que quere que lles diga? Pero se non leva un mes. O sea que, por inacción, logo que tiña que facer un castillo. O sea, en menos dun mes tiña que facer un castillo. Inacción, dice. Bueno, en fin, non se preocupen que doña Regina seguirá traballando como fixo sempre hasta ahora. E, evidentemente, eu do proceso non vou a dar datos porque se as outras persoas lle recomendan guardar silencio, eu tamén o vou a facer. E, mire, vostedes falan
bueno, de que facemos daño a Monforte. Mira, a inmensa maioría dos monfortinos non sabe vostede a xente que me diga non te vayas. Pero sí, non te vayas. Non dimitas. Miles. E non para contalos, pero muchísimos. Muchísimos. Só me paran para eso. Saben perfectamente que todo isto é un montaxe. Sábeno perfectamente. A inmensa maioría saben. E dice vostede, se usted se considera inocente, non é que me considere. Son inocente. E iso se demostrará nos xuzgados, cando chegue ao final do procedimento, xa se verá. E logo me dice, doña Cati, dice vostede que eu falei do señor conselleiro de Pesca, do señor Villares. Co que eu teño unha boa, creo, unha boa relación personal porque coincidimos na executiva da FEGAN xuntos. Ele era vicepresidente e eu era vocal desa executiva da FEGAN. E tiñamos boa relación. Agora fai tempo que non o vexo. Jamás falei o mal dese señor. Jamás. Jamás. Teño aquí exactamente sacado dos audios o que dixe. Sacado dos audios. A mí gustame ser riguroso. O único que eu dixen, os presuntos abusos sexuales do Consello de Pesca, mentre non haxa condena, son presuntos. Son presuntos. E o único que fixen eu foi criticarlle ao señor Rueda, non pedir a admisión do señor Rueda, como se dixo aquí, non. Eu critiquei ao señor Rueda que, conocendo a denuncia en febreiro, non tomou medidas hasta maio. Eso foi o que lle te critiquei. Pero o dereito á presunción de inocencia teno sempre, sempre. Mire, doña Cati, para debater en política non hai peor cousa que unha persoa indocumentada. Non hai peor cousa. E como chiste a veces, pois, se facer fotos ou vídeos como chiste pode estar ben, pero como realidade de xestión queda nefasto. Mire, eu nunca pensei que vostede fora mala persona, de verdade que nunca o pensei. Pero hoxe a actitud que tuvo aquí, incluso a veces con certa excitación no debate, a verdade é que parece, parece sinto de verdade. Parece e sinto de verdade. Así que eu espero que non sea só a intención de facer daño a sabiendas de que minte. Porque vostede sabe, no Partido Popular sabe perfectamente que isto é un montaxe. Pois eu vou demostrar. Xa verá, voulle dar datos, Voulle dar datos. Mire, doña Cati, eu creo que se están comportando como acosadores políticos son ustedes. Porque, hombre, mira que non se leva debatido aquí, falado 20.000 veces, é que eu non vou dimitir. Poden pedir para o mes que ven, se queren, volven outra vez a traela. Entón, iso significa que non lle interesa moito outras cousas de Monforte, porque non perden mocións con este caso. Perden mocións con este caso. Volven volver a traer, non hai ningún problema. Volvémoslo a debatir. Así que, isto é unha patraña, unha montaxe política de varias colaboracións de ámbito lucense e galego. E vostedes saben, e non son alleos. Xa digo que non son alleos. Vostedes saben perfectamente, se non sabe vostede, os seus dirigentes sí que o saben, que vai acabar, todo iso vai acabar en nada. Sabe por qué? Porque nada hai. Porque nada hai. E Roma non paga a traidores. Isto é moi antigo tamén, como dicía don Emilio. E a velos hailos. Pero os traidores nunca tiveron moito futuro. E a historia suele repetirse. Así que non olvide que vostede, como Partido Popular, vostedes, non vostede personalmente, vostedes, como Partido Popular, non son alleos ás reunións previas nas que participaron. Vostedes. De facer de mensaxeiros, porque foron mensaxeiros a algún medio de comunicación, foron mensaxeiros, ou de chamadas telefónicas. Chamadas telefónicas, ademais de outras colaboracións. Sí, moi fácil. É moi fácil, que coa chamada telefónica a esta persona comendo outro na mesa do lado, escoitando a conversación, é moi fácil. É moi fácil, sí, no, tome nota. Tamén teña usted cuidado que dixo moitas veces
acoso sin presunto. E iso, mire usted, sigo díxose, mire vostede o que dice o Código Penal. Pois a todo chegaremos, non se preocupe, todo chegaremos. Mire, agora é o tempo da xusticia. Cando hai unha sentencia firme, e todo se aclare, xa darei eu todos estes datos e xa falarei claro. Non se preocupen, todo chegará. Vostede practica a política do embudo e da viga no ollo alleo, pero non ve a palla no seu ollo. Porque que decía vostede do señor Baltar? Gostaríame ver as declaracións súas sobre o caso do señor Baltar. E aí sí que había probas, o que dice na sentencia, e arquivouse. Que dixo vostede do señor conselleiro de Pesca? Pois agachou a cabeza, o Baixadala non dixo nada. Sabe vostede que dicía eu? O que lle dixen antes? Respecto á presunción de inocencia e que, cando houbera sentencia judicial, se habría que decir o que houbera que decir. Eso é o que dicía eu. Pero, señora Cati, que opina vostede do alcalde de Móstoles, como dicía aquí o meu compañeiro? Conteste. Que aí sí que hai mensaxes e hai audios e que o PP sabía deso facía 2 anos. Que opina vostede deso? Xa sei que non podo opinar porque senón cortarían a cabeza hoxe mesmo. Políticamente, sí, non estou falando só físicamente, políticamente. Pois mire, eu vou respetar a presunción de inocencia mentres non fale a xusticia, porque é un dereito constitucional. E o señor alcalde de Móstoles, doña Cate, xa sei que cando non lles interesa suelen falar moito, incluso don Emilio lle agradecería que non fixera tanto ruido. Se un quere fazer ruido pode salir fora, e se non, pois non fazer ruido. O señor alcalde de Móstoles, do que vostede non fala, fixo unhas declaracións no pleno do seu concello que eu comparto e que vou ler algún parágrafo, só poucos, non todos, porque todos son varias follas, que vostede, para que vostede se ilustre e aplique a mesma vara de medir a todas as persoas. Mire, esta é a intervención. Espero, non se preocupe, espero que acabe. Esta é a intervención do señor alcalde de Móstoles no Concello de Móstoles. Simplemente lendo algúns párrafos. E dice: el artículo 24 de la Constitución reconoce el derecho de la tutela judicial efectiva a la presunción de inocencia. La doctrina iniciada en la sentencia del Tribunal Constitucional, la sentencia 31 del año 81, ha configurado la presunción de inocencia como el derecho a no ser considerado responsable sin actividad probatoria suficiente practicada con todas las garantías. Que eu sepa, eu non teño ninguna cuestión probada. Por tanto, son inocente mentre non se probe. Segundo, esto significa que no solo los jueces deben velar por esta presunción de inocencia, también la deben garantizar las administraciones, los órganos colegiados, las instituciones representativas, todos. Porque la presunción de inocencia no es una concesión graciable, sino un derecho fundamental que protege a cualquier persona frente a decisiones basadas en sospechas o en percepciones no contrastadas. Dice, asimismo, el artículo 18 de la Constitución garantiza el derecho al honor. La sentencia del Tribunal Constitucional 14 del año 2003 recordó que las imputaciones públicas que pueden generar descrédito deben extremar el deber de diligencia y fundamento, especialmente cuando se producen en espacios institucionales, como es el caso, donde el impacto reputacional es especialmente intenso. Dice, en la misma línea, la sentencia del Tribunal Constitucional 6 del 88 insistió en que el debate público, aun siendo legítimo, encuentra su límite en el respeto a los derechos fundamentales de las personas, cosa que aquí no está sucediendo. No podemos olvidar que las palabras no son neutras, tienen consecuencias, trascienden estas paredes, se reproducen en titulares, en redes sociales, en conversaciones cotidianas y cuando una acusación se formula en este ámbito, el eco es inmediato y profundo. Esto dice el alcalde. Dice, desde la perspectiva penal,
el artículo 184 del Código Penal, que estou seguro que vostede o coñece, como abogada que é, tipifica el delito de acoso sexual, exigiendo la concurrencia de elementos objetivos y subjetivos muy concretos, cuya apreciación corresponde exclusivamente a los órganos jurisdiccionales tras la valoración de la prueba. E ninguno concurre en mi actuación. Na miña, moito menos. E sabe que dice o artículo ese? Porque vexo que moitos días falan e non saben do que falan. Dice concretamente, artículo 184.1, solicitud de favores sexuales en el ámbito laboral, docente o de prestación de servicios. Por lo tanto, non pode haber esa superioridade jerárquica porque nunca hubo. Eu non podo haber cometido ese delito. Non o podo haber cometido. Por lo tanto, non pasa nada. Todo se andará. Además, debería ser continua e habitual. Ese é o que dice o Código Penal. Moi ben. Quen denuncia nunca tivo ningún tipo de relación coa miña persoa. Nunca. E nunca é nunca. Por certo, tamén hai unha afirmación na querella onde se dice que é militante do Partido Socialista ou é simpatizante. Pois mira, xa está certificada polos órganos de afiliación que nunca perteneceu ao Partido Socialista ni no listado de afiliados ni no listado de simpatizantes. Nunca. E iso está certificado. Sí, porque o Partido Socialista ten dous listados. Un de persoas que se apuntan como simpatizantes sin ser afiliados e outros como afiliados. Por tanto, en ningún caso. En ningún caso. Por lo tanto, en fin, pero continúa o señor alcalde. Dice, cuando se cuestiona públicamente a alguien sin que medie prueba suficiente ni procedimiento concluido, solo se pone en juego su responsabilidad política o jurídica. Se pone en juego su honor, su credibilidad construida durante años, su trayectoria profesional, su entorno más cercano, y eso exige prudencia, serenidad y responsabilidad institucional. Esto dice o alcalde de Móstoles. E xa queda pouco. Dice, proteger a quien denuncia o preservar las garantías de quien es denunciado no son posiciones incompatibles. Son dos exigencias que forman parte del mismo compromiso democrático, del mismo Estado de Derecho. No se trata de elegir entre creer o no creer. Se trata de investigar, de contrastar, de analizar con objetividad. Se trata de permitir que los procedimientos funcionen porque cuando renunciamos a las garantías para resolver un caso concreto, sentamos un precedente que mañana puede afectar a cualquiera. Y ya remato. Dice, no rehuyo la transparencia, no rehuyo el escrutinio. Lo que defiendo es que ese escrutinio se realice conforme a las reglas que nos hemos dado como una sociedad democrática como la española, con garantías para todas las partes, sin atajos y sin presiones indebidas. Esto dice o alcalde de Móstoles, o seu compañeiro de partido. Por lo tanto, dice, además, remata aquí, dice, las instituciones se fortalecen cuando actúan con firmeza frente a cualquier conducta ilícita, pero también cuando son capaces de proteger las garantías que sostienen nuestro Estado de Derecho. Si en momentos de presión renunciamos a esas garantías, debilitamos aquello que pretendemos defender. Alcalde do Partido Popular de Móstoles. E claro, que dicen os seus representantes? La señora Ayuso. Dice la señora Ayuso. Respalda públicamente y completamente ao señor alcalde, dice que está indefenso. Dice a señora Ayuso. E que fai un traballo excepcional. Non o dudo. Dice que é unha denuncia con caso fabricado. Un asunto fabricado. E tamén dice que é para desprestigiar o PP. Mira, que cosa. E critica o goberno. Dice, a culpa é de Pedro Sánchez. Vaya, a culpa é de Pedro Sánchez. Que pena. Rechaza juicios mediáticos. Iso dice xente do PP. Que no cuenten con nosotros para desguazar la vida de una persona. Textual. Lo dice la señora Ayuso. Critica lo que considera
condenas públicas sin sentencia judicial. Doña Cate? Condenas públicas sin sentencia judicial. Pero claro, si vamos a mirar o que dice o señor Feijóo, un pelín máis suave, pero dice lo mismo. Dice que apoya lo que dice el Partido de Madrid e que, por lo tanto, apoya al alcalde. Pero por demais, esa vara de medir non existe. Outra vara de medir. Dice alguén, oye, no, que non nos invitan. Mire, nos últimos 3 meses, 46 invitacións. 46. Sí, 46. Sí. Mire, por exemplo, decía Sober, invitaron. O Centro do Viño da Ribeira Sacra, a Consellería de Medio Rural, varias veces, a Federación Española de Municipios e Provincias, o Concello de Castro Caldelas, a Federación Gallega de Taekwondo, o Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, que non nos presidiu o PSOE, presidiu alguén que non é do PSOE, o Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, a Diputación Provincial de Lugo, Apolo Gutiérrez, Concello da Fonsagrada, Rede de Juderías de España, Federación Española de Municipios e Provincias, Delegación Territorial da Xunta en Lugo, tamén, incluso, fíjese, a Xunta cantas veces me invita a Xunta, E así podría seguir hasta as 46 invitacións. Bueno, pois, se ve que non lles importa eso de que dice usted de facer esa foto con vostede, non? Inquietos. Eso contarán yo a usted para que se sinta con ánimo, pero a mí non me dicen eso. Non sei se o sabe. En todo caso, doña Cate, eu creo que está suficientemente claro e remato co señor Feijóo. Señor Feijóo, declaración do señor Feijóo. Dice, apoyo al alcalde y a la dirección del PP en Madrid. Feijóo se alineó con la postura de Isabel Díaz Ayuso y el PP madrileño. Defendió que el partido no consideró aprobadas las acusaciones contra Manuel Bautista. Defensa de las explicaciones del PP. Feijóo sostuvo que desde el PP de Madrid ya habían dado explicaciones suficientes. Y dice, con esto evitó profundizar más en el caso y respaldó la gestión interna del partido. Fíxese vostede o que fan vostedes para defender a un alcalde seu que... ¿A usted conoce alguna proba de audio, de vídeo, de algo contra mí? ¿Usted conoce algo de eso? Pois en este alcalde sí que as hai. E eu vou a confiar na súa inocencia mentre a xusticia non diga o contrario. Mentre a xusticia non diga o contrario dunha sentencia firme. Porque usted sabe que os casos poden empezar nun xulgado de unha maneira e acabar no Tribunal Supremo de outra. O a favor ou en contra, depende. Por tanto, non me conte ustedes historias, porque usted sabe perfectamente que si eu dimitira estaría dando razón àqueles que pretendían sacarme do sitio. E non o van a conseguir. Non o van a conseguir. Eu vou me poñer a disposición dos monfortinos cando toque. E xa eles falarán. Xa eles falarán cando toque. Po mes de maio, 23 de maio do ano que ven. Cando toque. Así que vamos a votar, en primer lugar, o punto número 6 do Grupo Popular. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta do Grupo Popular. Votamos agora o punto número 10. Desperta Monforte, Grupo Mixto. Votos a favor? 7 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra. Queda rexeitada esta moción tamén. Por tanto, non hai moción de censura, senón que hai moción de confianza. Moitas gracias a todos os concelleiros do Grupo Socialista. Pasamos ao punto número 7. Que é unha moción municipal do Partido Popular, do Grupo Municipal do Partido Popular, para instar ao equipo do Goberno a poñer en marcha, a través dos procedementos legais, uso de locais de titularidade municipal. Ditamen da Comisión, por favor. O ditamen é favorable á proposta, con 6 abstencións do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG, e 3 votos a favor do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal Desperta Monforte Grupo Mixto e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario.
Para expoñer este punto ten a palabra don José Luis Rodríguez. Moitas gracias, señor alcalde, e boas tardes a todos os presentes. Vamos a falar de Monforte, porque non sabemos o que lle pasou ao alcalde de Móstoles, nin sabemos o que lle pasou a usted, nin sabemos o que lle pasou ao señor, nin sabemos o que lle pasou ao señor Villares. Solo sabemos que usted e o alcalde de Móstoles son iguales, e un sendo do PSOE e outro sendo do PP, e o señor Villares tuvo a elegancia e tuvo a responsabilidade de dimitir. Eso é o que nos queda claro, nada máis. Entón, vamos falar do que nos incumbe. Perdón un segundinho, que lle paralizo o tempo. Eso non lle pode afectar. O señor Villares foi un cese encoberto. O señor de Móstoles ten audios e mensajes, e eu non teño nin audio nin mensajes. Por tanto, non compare usted, como decía a señora Cate, o que non é comparable. Non... Vale. Continúe. Nada máis era a aclaración puntual desto só. Vamos, o que nos incumbe ahora mismo que no Concello de Monforte ten varios locales de titularidade municipal, na que a actualidade están sen uso. Espacios de diversa tipoloxía constructiva que poderían acoller diferentes tipos de actividades, como actividades comerciais, actividades económicas, en beneficio de todos os veciños e veciñas de Monforte. Os quioscos, sitos na compañía, son un exemplo do abandono deste equipo de goberno, cunha preocupante falta de xestión para impulsar a actividade comercial da cidade. Estes quioscos se atopan pechados na actualidade e o goberno local, en lugar de reaccionar, segue parado, sin sacalos a concurso, a pesar de que hai interesados en poder reactivar a actividade nestes espazos. Pero non só nos referimos aos quioscos, sino tamén nos referimos a locais como son o edificio Expo Lemos Nacional 120 ou o quiosco do Campo San Antón ou o local do Centro do Viño, que hai anos acolleu un bar e restaurante, e o local que era restaurante na Plaza de Bastos. Estes son algúns dos exemplos de edificios que están sin actividade, a pesar de que hai emprendedores e asociacións que carecen dun espacio para exercer a súa actividade e as súas reunións, ou persoas que esperan contar coa axuda do Concello para iniciar a súa actividade empresarial coa cesión de algún espacios anteriormente mencionados. Por todo o exposto, nós presentamos a seguinte proposta de acordo para o seu debate e se procede a súa aprobación no Pleno da Corporación Municipal. O Pleno da Corporación Municipal insta ao equipo de goberno a que, a través dos procedimentos legais oportunos, poña a disposición dos cidadáns de Monfortes os distintos locais e espacios de titularidade municipal. Vostede, estes días, dixo no medio de comunicación que esta era unha moción que era unha ensaladilla rusa. A moción especifica locais de titularidade municipal de diversa tipoloxía constructiva que se encontran sin actividade económica na actualidade. Non sei que é o que non se entende nesta moción. Locais de diversa tipoloxía constructiva. Son locais de titularidade municipal, propiedade do Concello e de todos os monfortinos que estamos empadronados en Monforte e pagamos os impostos aquí. Ademais, xa lle dicimos nesta moción que os poñan a disposición dos cidadáns según a fórmula xurídica que corresponda. A moción é correcta, o problema é igual, é a súa falta de capacidade de comprensión lectora. Voulle desglosar todos os ingredientes da ensaladilla e despois, ao final, vostede bote a mayonesa que queira. É dicir, o quiosco do Campo de San Antón leva anos pechados, concretamente desde que tocou a Lotería Monforte. Os da compañía xa leva pechado un fai tempo e outro pechou fai uns meses por xubilación dos propietarios. Non sabemos se o sacaron a licitación, vostedes din que sí, pero se quedou valeiro, vostedes, eso non é excusa, teñen que volver a sacar, como se fixeron co SAF, por exemplo. Por iso traemos esta moción para que vostede lle dé aos monfortinos e monfortinas unha explicación. Se é verdade que o sacaron concursos e ninguén se presentou, deberían promocionar a súa posta en funcionamento de algún xeito. De todas maneiras, non temos constancia e así non o fixeron chegar que alguna persoa sí que se interesou por el. E se despois de facer unha campaña de promoción e que vexamos todos os veciños e veciñas non ten que nos explote, o mellor debería de pensar en sacalos, poñelos a cuberto ou darlle outro uso. Non lle vamos a decir o uso que lle vai dar, aunque temos alguna idea.
Vostede nada fixo por manter en pé o Anchoas. Seguramente, e non o discutimos, está dentro da lei e tuvo que pechalo. Totalmente de acordo, que non estamos dicindo o contrario. Pero tamén dixo que era que faría, que había 3 pequenas, 3 chavaliñas, que nas festas de San Antón, e dixeron que a ver por que pechaba, e vostede dixo que iba a facer un local adecuado ao entorno, e a fecha de hoxe nada se sabe. É dicir, é un bar, un quiosco de verán, un chiringuito ao lado tal, pero si outro máis pechado. É dicir, que agora ten 4 quioscos pechados. Agora voulle falar dos locais como son o Centro do Viño e o Bar da Plaza de España. Son locales municipales, pero tamén yo aclaro, distinto uso os quioscos, por se acaso non o comprenden. Mire, vostede sempre dice que vai poñer, que non vai poñer un local de Monforte que sea competencia aos demais. Dixo que non quero fazer competencia, dixo neste salón de plenos, que non quere volver a abrir o Centro do Viño porque non quere fazer competencia aos demais bares de Monforte. Estou de acordo, porque a administración non debe, con cartos públicos, meterse co sector privado. E logo, tiña pensado vostede explotalo, tiña pensado vostede poñerse ao frente dil, porque se saca un concurso público normal e a un precio normal, eso non é facer competencia. O explíquelle vostede aos gimnasios que hai en Monforte se a competencia abrir un gimnasio municipal ahora na Pircina, que acaba de abrilo a precio de baixo coste, pregúntelle os como que non ten que ver? É facer competencia. Están pagando impuestos. Como que non? Ademais, eu creo que usted sempre fai un populismo como resposta. Gracias. Continuamos despois, gracias. Moitas gracias. No, Germán. Sí, moi brevemente. Nós vamos a apoialo porque, efectivamente, son espacios públicos que se pagaron con cartos públicos e que agora podían estar xerando un diñeiro. Efectivamente, pode existir algo de competencia, pero, como ben lle decía, ao final, nós temos unha piscina municipal que nos está costando 750.000 euros o ano, e aí non se dice nada. Entonces, a nós parecenos absolutamente correcto esta demanda. Máis nada, gracias. Gracias, don Emilio. Gracias, señor presidente. Ben, falta aquí, nesta iniciativa do Partido Popular, un espazo como é, por exemplo, o bar da piscina e do pabellón, entre outros. Vamos a ver. Eu creo que non vamos a votar a iniciativa porque creemos que as cousas están feitas para aproveitalas e paro. Non vou entrar a discutir no tema das competencias de leales ou dos leales porque entonces aquí teño que dicir que están o que lavo indo, de momento, ninguén dixo as cousas como son por dentro. Unha concesión pública conleva uns requerimentos públicos, hai un custe e teñen que a administración pública pertinente que ten a concesión pois marca unhas pautas e nadie se queixa porque sea unha competencia desleal e se alguén se queixa solamente ten que estar parada collelo. Vamos a ser claros, como pode ser un ambigú dun centro concreto ou demais. E non vayamos a desviar a atención da iniciativa que explicada de outra maneira. Nós estamos totalmente de acordo con a iniciativa do Partido Popular. De feito, nós trouxemos aquí unha vez no tema da 120, non dos quioscos, pero si da 120, para poñer en valor e poñer a funcionar. E teñen vostedes razón, e cando teñen razón hai que darlle. Ahora, para argumentar as cousas non fai falta liarse moito. É como a moción anterior. Tantas explicacións, se non hai nada. Para que? Non falta tantas explicacións. E pode parecer así populista e un pouco con retranca, pero é que realmente aquí non pasou nada, non hai nada, acabouse. Tantas media hora de explicacións para quedar no mesmo punto. E nesta iniciativa nos vamos a votar a favor, porque teñen vostedes razón. Xa tamén falamos aquí algunha vez dese catálogo de bens e inmuebles que ten que ter Monforte, non sei se habrá algún sitio máis de propiedade ou titularidade municipal, escápaseme, pero nosotros o que realmente vamos a votar, máis al lado dos puntos concretos ou do punto concreto ou de como este tratado de menos, que non vou parar niso, é na iniciativa.
o espírito da iniciativa. E o espírito da iniciativa é aproveitar os recursos que temos. E, polo tanto, nosotros vamos a apoiarla. Muy bien, muchas gracias, don Emilio. Señor Torres. Gracias, señor alcalde. Don José Luis, no, sus explicaciones, en lugar de aclararme, me han liado más. No. Así que la mayonesa va a tener que quedar para otro día, me parece. Mire, yo no entiendo las cosas que plantean ustedes a veces. No le veo como veo como una finalidad siempre. Usted dice que somos populistas, y yo veo una finalidad rara en todo esto, porque no entiendo cómo puede usted sugerir aquí que el gimnasio municipal y la piscina municipal son un problema porque generan competencia a las empresas de Monforte. La conclusión suya, ¿cuál es? ¿Que le subamos el precio? Le preguntamos a los usuarios qué opinan de la propuesta del portavoz accidental del PP para que no haya competencia. Mire, yo nunca pensé que ustedes fueran así. Su portavoz nos insulta a diario. Nos ha llamado cortos de entendimiento, que recordar, o una cosa así, no me acuerdo. Cortos de entendimiento, o no sé qué. Traen aquí unos argumentos y luego después, eso sí, me imagino que son para las fotos y los vídeos del Facebook. Yo creo que sí, todos esos perfiles falsos que andan rondando, ¿verdad?, en el Facebook, ¿verdad?, que siempre dan la razón a quien se la dan, ¿a que sí? Siempre insultan a quien no deben, pero eso también se andará, porque se está investigando también, ¿sabe? Yo creo que si todos esos votaran, si fueran personas reales, igual ya tenían medio concejal más ustedes. Lo que pasa es que el problema es que los votos se ganan en la calle, doña Katy. En la calle donde vivo yo y donde usted está tan alejada, porque conoce gente muy distinta, que conozco yo. Yo vivo en la calle. Yo soy un patriota del barrio de los Chaos. Usted vive alejada de la calle y de la realidad. Usted vive en el Facebook. Hace unos días dijo en la radio que no sabíamos leer, que no sabíamos interpretar y que por lo tanto teníamos un problema intelectual preocupante. O algo parecido, no sé si es textual. Yo, verdaderamente, ante este tipo de argumentario, dice usted que yo hablo de usted personalmente. Oiga, usted le ha dicho a todos los ciudadanos de Monforte en un programa de radio que poco menos que somos personas con una capacidad intelectual limitada y que por eso no deberíamos estar aquí, o que no lo entendemos a usted. Yo, mire, el alcalde y el teniente alcalde explicaron claramente en este pleno algunos de esos kioscos. Ya se licitó hace tiempo y quedó desierto y en breve volverán a licitar, por si hay personas interesadas en ellos. Primera cuestión, vamos al grano, dejémonos de tertulia. Mire, sobre los bares, los dos bares, Plaza de Bastos y Centro del Vino, el alcalde ya explicó que no es verdad que estén sin uso. Se usan cuando se hacen actividades en los mismos y además no queremos competir siguiendo su línea expositiva con los bares, dándolos a la iniciativa privada. No es función de los concellos tener bares. Ahí le doy la razón. Ahora, la piscina debe tener una cafetería, ¿no? ¿No le parece? Sobre Espolemos, no se preocupe, traiga usted una empresa, una entidad que lo quiera alquilar, comprar, y nosotros lo hacemos. Le encargo a usted la gestión. Si no tiene conocimiento de algo que yo desconozco, hágalo, que cuente con nuestro apoyo y allá vamos. Así que no se preocupe, que nosotros seguiremos gestionando el patrimonio municipal, seguiremos haciendo que Monforte crezca por lo que creemos que es lo que beneficia a los monfortinos y monfortinas. Tenemos un mandato de ellos y lo vamos a agotar. Y eso sí, cumpliendo todo aquello a lo que nos hemos comprometido. Ni más ni menos. Con proyectos importantes, invirtiendo en Monforte de Lemos, gracias a este alcalde, más dinero del que se trajo jamás. Le estamos dando un cambio a la ciudad que le aseguro que muchos programas de televisión como ese tenían que venir para que la soberanía popular viniera a residir en un maledicente, en unos tramposos y un programa de televisión que solo busca cultivar audiencia desde el amarillismo, el oportunismo y un montón de calificativos más que no viene a cuento mencionar aquí. En fin, que nuestro voto va a ser en contra, evidentemente. Vamos, he concluido. Muchas gracias, señor Torres. Bueno, a evidencia está que o programa xa se foi. Tu grabou que lle interesou para se votará outro por aí, e realmente nas cuestións de goberno foise. ¿No? Pues, está claro, para que viña aquí o programa, ¿no? Estupendo, pode volver calquera outro día. Don José Luis, segundo turno. Moitas gracias. Vamos a ver se nos entendemos. Home, porque usted parece que non me entende, pero vou volver a explicar. O señor alcalde dixo aquí neste salón de plenos que non iba a abrir o bar do Centro do Viño por non facerlle competencia aos demais bares. Sí, claro. Vale. Eses locales
Pero, poño exemplo, que o ginasio Porco abre. Se teñen os demais ginasios están pagando impostos e hai outros ginasios en Monforte que están pagando impostos. É o mesmo, é a mesma película. E máis, voulle dicir outra cousa. Mire, os locales que usted son heredados. Son locales que vostede heredou de outros gobernos. Vostede xa me pode enumerar un local público que fixera vostede durante o mandato. Vostede si fixo asfaltar, agora está facendo unha fonte moi bonita, pero é o único... Moi bonita, efectivamente. E tamén lle digo, fixo unha zona C, está facendo unha zona D, que xa lle demos enhorabuena, pola zona C, quedou moi ben, os asfaltos da calle están moi ben, a pintura está moi ben, pero, voulle dicir, non ten proxecto de cidade. Non ten proxecto de cidade. Levo demostrando durante estes mandatos. Ten proxecto de acondicionar a cidade, de asfaltar as rúas, xa yo dixen máis dunha vez. Mire, vostede ten proxecto de pobo, ten proxecto como os alcaldes, como os povos cercanos de aquí, como son Esqueirón, como son Pantón, e como son Bóveda, e como son estes. Ten o mesmo proxecto, non ten outro proxecto. E dígolle, pódense poñer como queiran, porque solamente fixeron que asfaltar e fixeron pintar. E máis, non foron capaces de subsanar o que teñen por debaixo. Non foron capaces, porque todos os días temos roturas, estamos levantando, eso chámase malgastar os cartos públicos. Teño moi claro. No, é verdad, porque estamos vendo todos os días. Entonces, e agora é máis, non sei que manía teñen todos os mandatarios de desfacer o que fixeron os demais. E digo yo moi claro, mire, usted cando estuvo gobernando co señor Severino, sacaron as fontes todas do señor Nazario. Despois veu o señor Severino e plantou os árboles, e plantou volardos. E agora vostede volve sacar os árboles e volve poñer fontes. Como que non? Pero estou mentindo. É máis, fontes secas, porque ten a fonte seca esta de aquí, a fonte da compañía seca, e agora quere volver a fazer outra. A compañía, sí, a da lá está seca, hasta fai 4 días estaba seca. É máis, entonces non me veña transgiversando a realidad, porque usted dice que dice unha cousa, pero despois fai outra. Porque, mire, fai 4 días dixo que o parque da compañía non se podía abrir porque estaba sin plantar o césped. Inaugurouse, pero o césped sigue sin plantar. Eso foi outra excusa. Sí, dixo aquí que alguén lle preguntou. Entonces, vostede non ten un proxecto de cidade. Digo yo, sinceramente. Como se acabou de con todo o respeto. máis cousas das que non debe decir que den turno de peche. Porque lo suyo es para nota, de verdad. En fin. Don Germán. Sí, o que non sabía que os plenos eran interactivos. Porque non se pode. Claro, é que o de quítase que non o dixen, protestei por unha cousa que sei que fixen ben porque falei, e agora resulta que o único que ten unha chamada de atención son eu, o señor Emilio pode decir e falar o que lle dé, o que lle pete. O que lle pete, se pode falar todo o que queira. Eu sou director do sitio este. Claro. E vostedes poden interactuar todo o rato. Aquí, o único que non pode interactuar son eu. Pois non é así. Porque vostede é o alcalde de todos, dos que lle votan e dos que non lle votamos. Correcto. Sabe? Entonces, se a min me trata así, eu pido que a eles os trate igual. A señora Prada non para de falar, o señor Torres dice o que lle peta tamén, a señora Cati fala o que queire, o señor Emilio igual. Entonces non pode ser. Non pode ser. Vostede faga o que lle dé a gana, pero non pode ser. Vostede é o alcalde de todos. Eu voulle traer un vídeo no que eu sí que falei. Non. Non pode ser. Don Germán. Non pode ser. Don Germán, non pode ser. Por segunda vez. Chámolle orden por segunda vez. Usted non é quen dirige o pleno. Usted ten que ceñirse á cuestión. E leva 2 minutos sin falar da cuestión da que estamos debatindo. Está ben que fale do que queira un rato. Xa lle deixei 2 minutos. Queda solo un. Hombre, por favor. Eso é o que non pode ser dirá usted. Vale? Moi ben. Don Emilio. Teño un minuto, 14. Continúe. Pero continúe ceñindo esa cuestión. Sí, moi ben. Como o resto.
A técnico de promoción económica constanos que ten en riba da mesa solicitudes para os quioscos. Entonces, voten en contra, pero, por favor, fagan algo. E despois, todos os monfortinos vemos todos os anos o que fan vostedes co centro do Viño, quen vai ao centro do Viño, nós vemos que fan vostedes co bar da Praza de España, da Praza de Abastos, vémolo todos os anos, vemos quen vai a Espolemos e nós vemos todo. E vostede é o alcalde de todos. Entonces, non pode ser que para unhas cousas diga que vostede non lle vai a facer a competencia e logo despois pasen cousas como que ahora vostede ten que licitar un bar na piscina municipal e no pabellón. Un bar que vamos a pagar entre todos. E non pode ser que o próximo alcalde, que non vai ser vostede, veña e o peche. Porque os cartos son nosos, que non son seus. Máis nada. Mires, para non falarlle despois, non nos vai a costar nada, non vamos a pagar entre todos. No. Habrá ingresos para o Concello. Ao revés, ve como non se entera, hombre. Bueno, don Emilio. Gracias. Pois sí que é verdad que se perdeu a televisión o mellor do tema. Pero nesta iniciativa, anunciamos antes isto, estáse recalcando o que pide darlle usos. Vale? O local da Praza de Abastos non ten por que ser un bar. Podes ir para outras cousas. Igual que o centro do Viño, o que evidentemente habrá que encaixar no que poda servir, oficinas, pois, eu que sei, xente que hai entidades que necesitan as oficinas, como hai aquí, ou asociacións, ou que sea, e non ten por que ser o espacio da Praza de Abastos un bar. De feito, abriuse 2 ou 3 veces e non funcionou, por o que sexa. E que dice isto, dice outro espacio. Por lo tanto, nós vamos a apoiar esta iniciativa, porque vemos que, como dixen antes, poñer en valor e aproveitar os recursos que temos. E botalos a funcionar, como pode ser un carrito, ou demais, non quere dicir que vai a funcionar. O mellor colle unha familia, pois un determinado momento, un quiosco e non funciona, e ten que na súa vida, pois vai por outros derroteiros, e o pecha, abrimoslo mañá e volve cerrar dentro de 15 días. Non é tan fácil. Outra cousa é que se nada se fai, nada se consegue. Témoslo claro. Grazas. Moitas gracias, señor subdirector. Señor Torres, segundo turno. Renuncio. Renuncio ao turno de peche, non? José Luis. Moitas gracias. Bueno, pois o turno de peche nomais solamente dicirlle que sí, que fixo cousas boas como foron o asfaltar, pintar, como fixo o parque do hospital, como fixo a zona C e a zona D. Pero algún mandatario anterior fixo por traer o hospital para Monforte, as residencias de terceira idade para o Malecón, colexios como o Colexio Novo, conservatorios, a residencia privada do Domus Vi, poñer carteles para incentivar que a xente se empadrone en Monforte e noméreme vostede o que fixo. Señor Tobé, carecemos, repítolle, dun proxecto de cidade. Para ter aquí non nos fai falta, fainos falta traer man de obra, fainos falta crear ilusión para que veña a vir a xente a Monforte, fainos falta co problemática que hai na vivienda, fainos falta que a xente intentar incentivar que se empadrone a xente a Monforte, que se veña para Monforte, que traigamos man de obra que é un problema existente, é un problema existente en todas as cidades, pero temos que crear ilusión, temos que crear sinerxia, temos que traer algo máis que asfalto, cemento, fontes e pontes. Digo yo de corazón e con todos os respetos e con todo o cariño que lle teño, xa o sabe. Teño que isto non é gobernar unha cidade de 20.000 habitantes casi como somos, porque isto é gobernar un ayuntamiento ou un concello de 1.500 habitantes. Digo yo sinceramente. E máis, está desfacendo o que outros fixeron, vostede e os anteriores. E iso é malgastar os cartos públicos, pero vostede está desfacendo todo o verde que había na cidade, todo o verde que ten na cidade. Sí, césped, pero árboles non. Césped moito, pero árboles non. E máis, vai nos demostrar, agora na zona D, cando se poña a fonte, en outros sitios, que non hai árboles. Non hai árboles.
Non hai árbores. O señor Severino plantos e usted cortellos. Bueno, alguna manía aí terá. Os árboles. Moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, a ver, de verdad. Agora digo explicar algunhas cousas das que dixo que son moi bonitas. Tiña razón don Emilio que se perdeu o mellor a televisión. De verdad que sí. Tiña que haber esperado. Alguén lle tiña que dicir na porta que se quedara. Don Emilio, mire, unha cousinha sola. Oficinas para empresas xa está o viveiro de empresas no polígono, sacamos o concurso e non houve ninguna solicitude. Por tanto, non hai problema por sacar o concurso e se hai xente que este animada en ter unha oficina para montar unha empresa no polígono, sin problema ningún. O que non vamos a facer é crear polígonos como hai ahora mismo salpicado por aí non sei quantas cosas, porque eso non é unha cidade ordenada. E nós non vamos a contribuir a eso, xa yo digo. Gimnasio. Oiga, é que isto non é comparable a nada disso, porque o gimnasio é un complemento da piscina que xa había e siga habendo. Ou é que non había gimnasio na piscina anterior? Que non o puxemos nós, xo había. E aí non hai xente que se poda apuntar ao gimnasio. Non, señor, só son para os socios da piscina. A xente que non é socio da piscina non pode ir ao gimnasio. Por tanto, non é verdad que se pode dar de alta no gimnasio e ir ao gimnasio en competencia con outros gimnasios. Non. Non. Moi ben, pero apuntas á piscina. Son para os socios da piscina, porque é un complexo. É un complexo. Sabe que tamén quería, alguén me dicía, oi, ten que haber saunas. Hombre, e como eran os outros saunas, e non me acordo qual era outro, este tamén así de jacuzzi, tamén. Tenía que haber jacuzzi, hombre, jacuzzi. É moi necesario na piscina municipal un jacuzzi e unha sauna. Hombre, por favor, pois hai xente que vostedes conocen, non vou decir nombres, pero querían eso tamén. Bueno, pois fíxate tú, temos unha gran piscina, un gran gimnasio e con todo o bar da piscina, ali non compite, con quen compite ali? Iso había tamén, desde sempre. E agora dará servicio as dúas cousas, a pabellón e piscina. E non vai ter costo. Non vai ter costo. E logo, a verdad, don José Luís, proxecto de ciudad. Pomos tedos exemplos de Esqueirón, estupendo, Pantón, non vou criticar a Pantón nin a Esqueirón, non Sabiñao, nin moitísimo menos, sabrán os seus alcaldes e a súa corporación o que teñen que facer, pero, hombre, a sarta de mentiras que dixo aquí, proxecto de ciudad, o sea que vostede facer o polígono como estamos facendo e ampliando, eso, e ojo, que aquilo era unha selva, aquilo era unha selva, eso non é proxecto de ciudad. Facer a depuradora que queda para décadas e que vai dar servicio a un polígono duplicado varias veces, eso non é proxecto de ciudad. Facer o maior número de zonas verdes da ciudad que se fixo en toda a etapa de Caribeu do Monforte de Lemos, porque, ojo, que pasa que a zona C? Toda a parte que non vai ser edificable hacia o río, esa non é unha zona verde. O Parque do Hospital non é unha zona verde. Toda a zona de Covas non é unha zona verde. Quen fixo unha superficie tan grande? O Parque de Doña Gloria, que lle afecta a vostede, do Val de Lemos. Por poñer só algúns exemplos. Agora temos contratado para mellorar o parque xunto ao cuartel de Guardia Civil, López Suárez. Pero quen fixo tanta zona verde como nós? A ver, e en todas elas, todas elas ainda non, porque xa lle digo unha cousa, alguén viña aquí e digo, non, hai que plantar árboles ali na zona C. Pois non, porque non poñemos por unha selva detrás dos edificios que haxa mañá. Outra cousa é poñer, pois como están, mire como ali no Jardín da Compañía non hai árboles altos. Había algúns e no seu día se quitaron. Incluso acordo ustedes un chorón, que no anterior equipo, sí, había un chorón que facía moitas fotos ali as bodas, e se quitou antes de ser o alcalde. E agora que hai? Pois hai unhas camelias, hai árboles baixos. Pois non fai falta ter unha selva. Por qué? Porque esa zona C, senón non ve nin a compañía, non ve nin o Parque dos Condes. Tanto unha cousa é ter un jardín e outra cousa é ter unha arboleda. E mira que en Monforte non hai árboles, mira que en Monforte non hai árboles. E os que levamos plantado na zona de Covas, por exemplo. Levamos plantado na zona de Covas. Mire, desfacer, mentira, eu non desfixe nada. Os único que le dixen foi os muros que había na plaza do Dr. Goyanes. Unhos muros que, sin duda, non sei vostede o que pode decir, pero a plaza está moito mellor ahora que con seis muretes. Sin duda ninguna.
Eu non cortei árboles de Don Severina, pero que árboles lle cortei eu? Se o Parque dos Condes foi feito na etapa do Nazario Pin, cando deixou enterrado o concello que estaba facendo ali, que está aí debaixo. De feito, o liquidambre que movemos non podían crecer as raíces para baixo que estaba sentado en cemento. O que se trasladou, posiblemente medre máis agora que antes, porque estaba sentado en cemento, se pudo ver aí, estaban os cascallos debaixo. E non había raíces hacia baixo, íbamos hacia os lados, porque non podían crecer para baixo que había cemento. E aí só se cortaron 3 árboles, e como ben dice un estudio, 2 estaban xa medio secos, un era como se dice, un cerezo, outro era un prunos destes que florecen pero nunca dan fruto, e outro era un arce tamén bello, o que estaba, por menos, en malas condicións. O único que estaba en boas condicións trasplantouse. E zona verde, xa yo digo, vai haber máis da que había. E se non colle usted unha foto de cando se fixo esa zona, ese parquiño, e verá que había un montón de camiños, un cruce de camiños de xabre. E as zonas verdes eran só uns cuadriños pequeniños. E agora van a ser máis grandes. E vai haber outros paseos diferentes. Así que non digamos cousas que non sabemos, porque non ten razón. Non ten razón. A fonte da compañía, claro, mentre acabaron as obras, para que? Se estaba cerrado. Aquilo estaba vallado. Para qué? Pois se nadie estaba ali disfrutando desa fonte. Acabaron as obras, evidentemente se pon en marcha. Así que, de verdad, a mí me gustaría que vostede me detallara que é un proxecto de cidade. Me detallara, me gustaría, non? Pois mire, claro que temos un proxecto de cidade, se non facíamos todo isto que estamos facendo. E agora, para definir o mellor, definir o Monforte do futuro, vamos fazer o plan general. Ou é que o plan general non define unha cidade? Non é un proxecto de cidade. Home, claro, pois, pero ustedes non o fixeron. Ustedes non o fixeron cando gobernaron. Ustedes non o fixeron cando gobernaron. Porque deixaron o contratado no ano 2003, deixaron o contratado un que se meteu no queixo no ano 2006. No, eu non. Eu non. Eu non, que non saliu nin a exposición pública. Non minta, porque mentira é pecado para ustedes. Así que non minta. Porque non saliu nin a exposición pública. Non saliu nin a exposición pública. Así que non diga que... Non. Eu non era de urbanismo, xa yo dixen, insisto o que queira. A min eso me dá exactamente igual. Quen se pon... mire, quen queda como queda é vostede. Eu non, porque se está mentindo eu digo a verdade. Esa é a diferencia. Así que, de verdade, don José Luis, decir estas cosas que acaba de decir aquí, facendo as cosas que estamos facendo, decir que non hai un proxecto en ciudad, bueno, eso non o cree nin na súa casa, que xa é moito dicir. Bueno, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular en relación cos locales. Votos a favor? Exacto, voten, senón 7 votos a favor. Votos en contra? 10 votos en contra, queda rexeitada. Pasamos ao punto número 8. Que é unha moción do Grupo Municipal do BNG para a creación dun Servicio Municipal de Acollida e Protección Animal en Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto e 5 abstencións do señor alcalde e dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Rogaría ao señor Torres e ao señor Cati que non falen aquí, se queren falar, saigan fora. E así non molestan os demais. Gracias, señor secretario. Ten a palabra, don Emilio. Grazas. O Concello de Monforte ten a responsabilidade legal e ética de garantir a protección e benestar dos animais, así como a correcta xestión dos animais abandonados e extraviados. Na actualidade, este servicio está externalizado, trasladado os animais en instalacións aquí pon en Lugo, pero constanos que en Xinzo, pode ser, non? Esta situación está a provocar
saturación das instalacións, con peor atención aos animais, peor servicio, con tempos de resposta máis lentos e menos seguimento, dificultade para recuperar animais extraviados ao estar fora do municipio, falta de control directo por parte do Concello sobre un servicio básico. Ao mesmo tempo, existe unha clara demanda social para mellorar a protección animal, así como un tecido de voluntariado que está a cubrir carencias de un servicio que debería ser público, próximo e eficaz. Por todo isto, é necesario avanzar cara a un modelo propio que mellore a atención, reduzca os custos a medio prazo e garanta un servicio digno. Por todo expresado, o Grupo Municipal do BNG propón ao pleno da adopción dos seguintes acordos. Crear un albergue municipal de animais fortalemos para a acollida e cuidado de animais abandonados e extraviados. Punto 2. Implantar un servicio municipal de recollida de animais extraviados garantindo unha resposta rápida e coordinada. Punto 3. Revisar outro modelo externalizado co objetivo de avanzar cara a unha xestión pública e de proximidade. Esta iniciativa xa veo aquí a pleno fai tempo e se nos comentou naquele entonces que estaba moi avanzado un convenio que había coa Diputación, que estaba avanzado, que xa había unha finca propicia con varios servicios para isto. E isto estamos falando, se non me falla a memoria, que habitualmente me ocurre, pois de 2017 ou 2018, creo lembrar. E 8 anos despois casi, pois nada sabemos disto. Non vamos a dicir se quen culpa en deixar de ter culpa. Aquí o que se fala, o que se trata é de crear ese centro municipal de acollida de protección animal en Monforte. Xa o dixen na comisión informativa, non ten por que ser con fondos únicamente propios. Podense fazer convenio, de feito as competencias son do Concello, o benestar animal, a legislación parte da Xunta, e tamén as diputacións pois poden facerse con convenio con estas administracións para que se leve a cabo ese centro de acollida de animais extraviados. Este servicio tamén se pode incluso, pois, digamos, ampliar. Ahora está últimamente de moda falar vimos na prensa estes días, de unificar concellos ou facer mancomunidades e demais, pero, bueno, sería un centro público que tamén podía dar cobertura ao resto dos concellos da comarca, porque somos a capital da Ribeira Sacra e é moi bonito e está moi ben, e así o entendo, polo menos, ou nós, perdón, pero tamén hai que, aparte de dicilo, hai que facer valer esa capitalidade. Nós creemos que se pode facer, que se debe facer, canto antes empece, antes se acaba, non é unha cousa urxente de hai 15 días, temos un servicio de momento, pero debese facer no Concello, e despois os concellos que utilicen este servicio, tamén, evidentemente, colaborar económicamente, porque vai ser máis económicamente máis rendible un concello, o transporte, sobre todo dos animais, de aquí de Bóveda ou Brollón a Monforte é moito máis cercano que ir a Lugo ou a Xinzo de Limio, onde tiñan as empresas ou a xa algún público. En definitiva, o que queremos é que isto se bote a andar, non somente con cartos públicos do Concello de Monforte, sino tamén buscando axudas a outras administracións, no caso de que queiran colaborar, e esperando que sea aprobada, ou agradecer de antemao a quen queira votar a favor, pero creo que é algo de interés, repito, non é de urxencia, pero sí de interés. Moitas gracias, non máis. Moitas gracias, Emilio. Don Germán, o seu turno. Sí, moi brevemente, nós vamos a votar favorablemente. Efectivamente, entendemos que é unha necesidade real, pero tamén sabemos que non é unha prioridade deste equipo de goberno, porque isto xa se trouxo máis veces, e o certo é que non está moito pola labor. Este é outro dos servicios que está externalizado, que nos está costando cartos, e, bueno, vamos a esperar a ver o que dice o equipo de goberno, pero en principio nos vamos a votar positivamente. Máis nada. Moitas gracias. Doña Cati. Moitas gracias. Antes de entrar no contido da moción, como sei que comentaron o que dixen na radio de limitación intelectual, eu simplemente definín o que parecía cando falábamos das nosas mocións. O punto 1 na RAE dice que intelectual é perteneciente relativo al entendimiento. Entonces, foi nunha conversa onde parecía que non entendía a nosa moción e por iso lle dixen que parecían a veces limitados intelectuais. De acordo?
Iso non é un insulto, unha definición de como se vostedes aparentan. Volquense máis nas nosas mocións e igual non nos parecen así, limitados. Centrándonos nesta iniciativa, vamos a apoiar, señor Emilio, por coherencia. Eu creo que a coherencia, que vostede tamén fala moitas veces de coherencia. A coherencia é moi importante en política e nós trouxemos unha moción similar de cumprimento da Lei de Benestar Animal, se non recordo mal, en novembro de 2023, despois de entrar en vigor a lei que se aprobou polo Goberno Central, e tamén fai un ano, máis ou menos, en febreiro de 2025, a miña compañeira Luisa defendeu tamén unha iniciativa na que pedíamos incluso tamén espazos abertos para o uso de mascotas. Un centro público de atención animal e espazos abertos para o uso de mascotas. Por lo tanto, vamos a apoiar a iniciativa porque creemos que é importante, e xa sabemos que o alcalde xa anunciou a creación de parques canís, non vamos a entrar a valorar se é necesario gastarse 150.000 euros en cada parque, xa veremos o que sacan a proxecto e demais, pero sí que é certo que había certa controversia, porque existía certa controversia entre os cidadáns que non lles gustaba ver os cans por ali soltos, cos nenos, xa o debatimos aquí, entendemos que creo que é unha boa medida, pero lle recomendamos, como xa lle dixemos no punto terceiro, que dialogue un pouco coa veciñanza, non vai a ser que onde coloque o parque couselle máis problemas despois. Por iso é unha recomendación que lle facemos. Volvendo a este punto, que en certo modo ten que ver, nos nesa moción lle pedíamos que faga cumprimento da Lei 7/2023 e que se consignara a financiación necesaria e que incluso se lle pidera ao Goberno Central tamén que xa que lexisla financie, o que pasa é que a partir de aí deixáronse de aprobar os orzamentos xerais do Estado, polo tanto iba a ser complicado pedir ninguna dotación e despois xa estou escoitando falar da Xunta, señor alcalde, e despois, no terceiro punto, lle pedíamos, por exemplo, que a Diputación de Lugo, que a propia lei que aprobaron vostedes, dice que, en caso de que o Concello ou os Concellos non poidan ser capaces, porque obviamente a veces teñen un coste excesivo manter este tipo de instalacións, pois que tiraran da Deputación. Non da Deputación de Lugo, podes facer unha mancomunidade, algo que costanos moitísimo facer cousas en conxunto uns municipios con outros. Por exemplo, os municipios do sur de Lugo, pois aportar, facer entre todos unha instalación destas características. Estaba escoitando o alcalde falar da Xunta. A ver, esta lei é de aprobación, é de ámbito nacional. Non consignaron ningún orzamento. Non sei se o van a facer porque siguen sin ter aprobados os orzamentos. Entonces, a Xunta xa foi pioneira en legislación animal. Pidanlle a Xunta o que queiran, pero o certo é que a medida parecenos adecuada, polo tanto, como por coherencia, porque xa pedimos en 2 ocasións, vamos a apoiar esta iniciativa. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Doña Gloria. Gracias, presidente. Bueno, don Emilio, usted sabe, porque lo acaba de conocer, el Concello tiene completamente ahora mismo, en estos momentos, tiene resuelto el tema de los animales. Efectivamente, tenemos una empresa externalizada. Usted lo que nos intenta colar con esta moción, dándole un poco de vuelta, es que creemos una perrera municipal. Le llama albergue, pero perrera municipal. Porque yo le pregunto, y en el momento que el perro, porque un albergue se supone que es como el albergue de los peregrinos, pasas una noche y después te vas, o 2 noches. ¿Qué hacemos con los perros que no vengan a buscar y demás? ¿Qué les hacemos? Entonces, usted quiere que gastemos el dinero en algo que consideramos pues muy caro, para que no podamos hacer otras cosas. Bueno, eso es lo que nosotros pensamos. Y ya le digo, no vamos a caer en esa trampa. No tenemos obligación de tener una perrera municipal, porque ya tenemos un servicio contratado que cubre nuestras necesidades. Y es falso lo que afirma usted de saturación de las instalaciones, con peor atención a los animales. Yo no sé si se refiere a la empresa que tenemos externalizada. Yo no tengo referencia de eso. Pero bueno, a lo mejor usted la tiene y yo no. Despois habla, peor servicio, con tempos de resposta máis lentos e menos seguimento. Oiga, eso es mentira. Aquí cuando la empresa se lleva un perro,
El técnico de medio ambiente sabe desde el minuto 1 que sale hasta cuando el perro se entrega o el perro tal, las vacunas que se le ponen, la desparasitación correspondiente y encima si se castra o no se castra. O sea que no tiene mucho sentido. Pero bueno, fíjese usted cómo son las cosas. Que ustedes donde gobiernan no tienen perreras municipales. Y le voy a poner solamente 3 ejemplos. El de Santiago de Compostela, gobernado por el Bloque Nacionalista Galego, y no tiene perrera municipal. Carballo, donde gobierna el BNG, y no tiene perrera municipal. Pontevedra, gobernada por el BNG desde hace mucho tiempo, y no tiene perrera municipal. Creo que llega este ejemplo para demostrar que su moción en estos momentos no tiene sentido, y le digo porque tenemos el servicio cubierto. Lo que sí tiene sentido, y es lo que va a hacer, lo que comunicó este alcalde y lo que se va a hacer el alcalde y el equipo de gobierno, es crear estos espacios abiertos. Como bien decía la señora Cati, que le parece muy caro los 150.000 euros, yo le digo que antes de dudar, pues que pregunte, que mire cómo son estos parques para perros, que son, a lo mejor, tienen más elementos que los de los niños. Entonces, que mire bien esto antes de comentar esto. Y lo que sí le animo es que a decirle al presidente de la Xunta, a nuestro presidente, a que cuando quite algo que lo consulte a los ciudadanos. Porque a mí si me llega a preguntar cómo va la sanidad gallega, yo le digo que aquí tendríamos para dar y tomar. Entonces también conciencielo a él, incluso a los conselleiros, de que antes de quitar algo hagan una iniciativa de consultar, una participación ciudadana, que se llama. Según le aconseja al alcalde y a este equipo de gobierno, usted, de verdad, yo se lo agradecería, y sobre todo en el tema de la sanidad, que me tiene muy preocupada. Y si no, dé una vuelta, párese allí 2 días en el hospital comarcal a la entrada y después hablamos usted y yo. Entonces, don Emilio, no lo vamos a crear en este momento. Creemos que lo que usted pretende es una perrera municipal. Y me llama la atención don Germán, que dice que nos cuesta dinero. ¿Pero qué se cree que nos puede costar un albergue municipal? Dígame, porque tendríamos que tener cuidadores, 2 o 3 veterinarios, crear unas instalaciones, pero que no vale cualquiera, son instalaciones tal. Después, me supongo que algún tipo de persona especializada en algún tal. El transporte de los animales. Don Germán, yo creo que con lo que pagamos a este servicio, que ya es bastante caro, tiene toda la razón del mundo, pero también le digo, que recogemos perros y gatos del Sabiñao, de Sober, hasta de Chantada. Reconocemos... No, pueblo no. Nosotros, gracias a Dios, somos ciudad. Y está ahí, mire. ¿Ves ese letrero? No lo dice el alcalde ni lo digo yo. Reconocido. Reconocido. El pueblo de Sabiñao, dígaselo a su alcalde, a ver qué opina. Entonces, don Emilio, no vamos a apoyar su moción. Gracias. Gracias, doña Gloria. Don Emilio, segundo turno. Gracias, mire. Vostedes, se non queren apoiar a iniciativa, está no seu dereito, e falan argumentos, e digan, pois non vamos a apoiar por isto, porque non nos parece axeitado, porque non é prioritario, por o que queira. Ahora, o de facer que somos tontos, tampouco me gusta. Vale? E creo que está ben claro na iniciativa. Se hai unha... Claro que é unha perrera. O que pasa que poñemos un nombre sin querer engañalos. É unha perrera municipal, como queran chamarlle, pero ahora non cae ben. E non coincide, estamos fora de onda. Entonces, por que en 2018, cando se nos dixo que se iba a facer daquela, que pasa? Cambiou o tempo daquela. Me entende? Fala vostede, é que nos dice aquí na iniciativa que están saturadas. Non é fácil, non é tan difícil de entender, como dixo antes o señor alcalde, falando de hola, soy Coco, ahora estoy lejos, ahora estoy cerca. Si hai un centro en un Xinzo ou en Ourense, onde sea, donde hai non ten por que saturación. Se sacamos traballo, pois van ter outro funcionamento. En moitos concellos, como falou vostede, que o goberno BNG, non existe esa perrera municipal porque teñen un convenio cunha empresa propia dali e non teñen que leválos a 80 kilómetros. Vostede di que non teñen que recollen animais. Pois vou dicir unha cousa, non quería, porque non quero mezclar cousas. Ali por na chacinera andan 2 cans,
soltos dende fai 2 meses, chamaron por teléfono por activa ou por pasiva e siguen. E encima paran os coches botaron a culpa aos veciños pensando que son deles. E nada máis, lonxe da realidade. Por lo tanto, que queremos facer unha perrera como quería vostede? Pois é o que propoñemos, que non lle coincide, parece ben, home, non diga cousas de... En Coruña, haina, municipal, e goberno PSOE, hasta onde eu sei. Que pasa? Que a de Coruña, é verdad, é mixta, é unha empresa e o Concello, pero teñenas ali, ao lado. E nosotros o que traemos é de propoñer esa proposta, que non encaixa, pareceme correcto, e vostedes digan, pois, por o que non queren, ou por o que non interesa, ou por o que sexa. Pero dicir cousas, poñer en boca miña cousas que non dixen, pois non é así. Ahora, teñen... Claro que hai que fazer unhas instalacións dignas e demais. E despois, o resto dos concellos, como di vostede, que recollen animales de outros concellos, pois se queren atraerse ese servicio, pois cóbrase e acabou, non pasaría nada. Xa non fala, coincido con vostede no tema das mancomunidades, que xa tiña que estar mancomunado e levado de outro xeito, pero bueno, as cousas nós que propoñemos está claro, o porqué tamén é unha necesidade, non é unha cousa de urxencia, pero ven a raíz de cando se falou daquela vez, en 2018, que estaba moi avanzada o tema. Ademais, creo lembrar, corríjame o alcalde, se acorda, mellor que a min, que falábase de que podía haber un convenio coa Diputación naquele momento. Non sei se máis ou menos. Gracias. Gracias, don Emilio. Se yo explico ahora mismo. O Concello non iba a facer ninguna perrera. Era a Diputación a que daquela planteaba facer varias na provincia. E aquí, o que o Concello tratou de buscar era unha finca que lle valera a Diputación para esa perrera. Pero non era que iba a construir o Concello. Eso non era así. Bueno, dito isto, sempre para aclarar nada máis. Don Germán, seu turno. Renuncio ao turno. Doña Cati. Sí, moitas gracias. Señora Gloria, vostedes aprobaron esta lei. Aprobou o Grupo Socialista. Tenden vostedes logo a non cumplir as leis que aproban. Como a lei de solo é sí e demais, e logo miran para outro lado e sinalan as mulleres que denuncian casos de acoso. Non, mire, xa está ben a hipocresía. Aprobaron moi ben, moi ben. Xa o dirá o xuiz, señor. Vostede mesmo o dixo. E o gallallo salga ben. Pero ben, volvamos a isto. O certo é que hai unha lei aprobada polo seu goberno e que teñen que cumplila. Eu entendo o custe, por eso lles pido e lles digo que lle pidan ao seu goberno que non só lexisle, que é moi dado a lexislar e logo non financiar o que lexisla. O que está claro é que está moi ben que teñan contratado neste caso, cun albergue de fora a xestión, pero alguén ten que vir a collelos. E iso non é traballo da policía local, que ao final lles toca ir a recoller os animais que están na rúa. É o seu traballo porque lles mandan, porque os que están máis próximos, o técnico de medio ambiente, como dixo, ou a policía local. Pero o ideal sería ter aquí xa alguén que desenrolase ese traballo. Como entendo que para unha cidade como Monforte, o mellor, o custe pode ser elevado de mantenimento, nós o que lle propoñemos e decíamos aquí é que colaboraran coa Diputación, vostede dixo mesmo que incluso se mirou de buscar un terreno, e de se mancomunaran co resto dos concellos da zona sur. Iso é unha facilidade. Claro, teñen que ter vontade de mancomunarse para certas cousas, vontade de diálogo e vontade de buscar solucións. Eso aí xa non sei, cada un saberá a súa. Doña Gloria, mire, cando queira meterse coa sanidade da Xunta, non se meta a nivel xeral, por exemplo, como dixo agora, do Hospital Comarcal. Eu e a miña familia, por desgracia, a veces, utilizamos moito a sanidade pública, sempre estimos moi ben atendidos. Outra cousa é que se quera queixar de como está o personal de sanidade. Esa é outra cousa, que, por certo, a última folga de sanidade foi en contra do seu goberno e da ministra que teñen de sanidade. O sea, que creo que eso xa di que non só é culpa dos Sergas os problemas que hai na sanidade neste país. O mellor hai solucións que nos superan, desde logo, neste debate plenario para as cuestións de sanidade. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Doña Gloria. Gracias. Don Emilio, los argumentos se los di. Creo que fueron claros y concisos. En ningún momento
yo menosprecié su persona, ni le llamé tonto, ni nada de nada, ¿eh? Eso que quede claro. Yo lo que le decía es que llama las cosas por su nombre, porque la definición de albergue es muy distinto a lo de perrera. Y usted lo que nos está diciendo, más o menos, es que tengamos una perrera municipal. El servicio lo tenemos cubierto. Y eso, que andan dos perros sueltos, pues no es que no lo crea usted, permítame dudarlo. Permítame dudarlo. Porque por las mañanas, doña Katy, los perros son recogidos por personal de medio ambiente. La policía local actúa cuando nos encontramos de noche o cuando hay un perro un tanto peligroso, que para eso tienen una serie de protecciones para atenderlo. Pero por el día, o bien es el técnico de medio ambiente, o bien son personas del servicio de medio ambiente. Entonces, don Emilio, no me compare Coruña con Monforte de Lemos. Normal que tenga Coruña, también tiene un aeropuerto, y no lo tiene Monforte. Entonces, es que mire usted, es que me está comparando, bueno, pues tiene más presupuesto que tiene Monforte. Y yo en ningún momento puse en su boca cosas que no dijo, eso que quede bien claro. Nosotros cumplimos la ley, doña Katy, la cumplimos a rajatabla. Tenemos el servicio, puede ser que sea caro, sí, puede ser, porque ahora tenemos también los gatos que tenemos que esterilizar. Bueno, pues es lo que tenemos que hacer y lo estamos haciendo. Efectivamente, la quitó el Gobierno Nacional, nuestro partido, y nosotros cumplimos. Aquí no le pedimos nada a la Xunta, que bien podía colaborar, pero bueno, es lo que tenemos, es lo que tenemos. Entonces, estamos cumpliendo estrictamente lo que mande la ley. Y eso de que usted me está diciendo, yo no me metí para nada con los profesionales, al contrario, los profesionales sanitarios merecen que les quitemos el sombrero. Yo me refiero a la gestión. Y usted lo sabe como yo, que la gestión deja muchísimo que desear. Y si no, pues acuda usted a Lula. Es que yo creo que si vamos a Lula, está medio Monforte allí metido. Entonces, eso algo tiene que ver. Entonces, y bueno, usted me dice que hay manifestaciones. Yo le recuerdo las manifestaciones a las que yo acudí desde el año 2003-2004 a Santiago en protesta de la sanidad pública. No solamente es ahora, ahora son los profesionales, pero aquí acudíamos porque la sanidad está como está. Yo entiendo que no lo quiera reconocer y Dios quiera que nunca nos toque llegar a circunstancias en las que llegaron otras personas. Yo también tengo que decir que muy bien en el hospital comarcal, pero bueno, no otras personas allegadas. A mí tienen que decir eso. Muchísimas gracias. Gracias. Don Emilio, turno de peche. Sí, mire, eu non acuso a vostede de nada, nin de chamarme nada. Dixen que a súa explicación, pois, parecíanos iso, non? Vexo que non é de interés, nos aceptamos iso. O que pasa é que estamos neste pleno un pouco, capira un pouco fina, saltamos a de acabar, ademais. A mí chegoume agora a onda dirantes, cando falei, que pareceume entender o señor alcalde dicir que eu falei nun medio de comunicación dicindo que unha empresa non se podía presentar a un concurso público. Dixo eso. Bueno, pois eso dixen totalmente o contrario. E está grabado. E mañá vou ese medio de comunicación e vou pillar a coapación. E despois falarémoslo. E estou segurísimo, porque aparte preguntou a persona, a entrevistadora, que lle parece eso. E dixen, pois home, esta empresa ten todo o dereito do mundo a presentarse. Claro, foi o que me preguntou a señora, e foi o que contestei. E aquí neste Cámara debemos contestar as afirmacións e as cousas que facemos aquí. Non o que se falou na prensa hai un mes ou 2 meses. Porque, como dicía Aristóteles, o ignorante afirma. E o sabio, pois, penso, reflexiona e duda. E aquí é que usted dixo, non, está grabado. E vou ter a grabación, e cando tiña a grabación, pois, casi podía decir que a ver quen ten razón, o que non ten razón dimite. Que estaría ben saberlo, porque o teo clarísimo. Aparte, foi unha cousa, non ven a conto nesta iniciativa, perdonen a intromisión deste punto. Gracias aos grupos por apoiar esta proposta.
e esperemos que máis cedo que tarde se faga esta perrera, como chama a teniente alcalde, e a ver quen lle toca poñer o cascabel. Gracias. Bueno, se é unha perrera non hai gatos, logo non habrá cascabel. Rematado o debate, vamos a someter a votación, pero si lle quería dicir a doña Cati unha cousa. E vostede dixo na radio que dixo, escoitámolo, que tamén está grabado. E notase que ten mala conciencia. Eu diría que non o intente explicar porque o empeora. Para intelectual se chega a vostede. Non se preocupe, que Dios lle perdone, nós non entendemos máis. Por eso, intelectualmente, pois, como dice vostede, temos un problema. Sometemos a votación a moción do BNG. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, que é unha moción do BNG, en relación coa creación dun roteiro de mulleres en Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con 2 votos a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto a Monforte e Grupo Mixto e 5 abstencións do señor alcalde, dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Señor Loaces. Boas noites. A historia de Monforte de Lemos, ao igual que a do conxunto da Galiza e do mundo enteiro, foi construída en gran medida desde unha perspectiva androcéntrica, que invisibilizou o papel fundamental das mulleres no desenvolvemento social, económico e cultural. Sin embargo, Monforte conta cunha importante pegada femenina, tanto a través de figuras históricas relevantes como de mulleres que sostiveron a vida económica local ao longo do tempo. Entre esas figuras podemos citar, entre outras, a Inés de Castro, vinculada á Casa de Lemos e protagonista dunha das historias máis coñecidas da historia medieval peninsular, así como mulleres pioneiras no ámbito profesional como Balbina López Somoza, considerada a primeira farmacéutica galega, con formación vinculada a Monforte. Así mesmo, convén mencionar a presencia de mulleres na vida política e cultural da cidade, como a Margarita Rodríguez Otero, cunha trayectoria ligada á vida institucional e cultural monfortina. Xunto a estas figuras, resulta imprescindible recoñecer e visibilizar o papel das mulleres traballadoras que históricamente desenvolveron tarefas fundamentais moitas veces invisibilizadas, como, por exemplo, as lavandeiras do Río Cave, costureiras e modistas, traballadoras do campo da vendimada na Ribeira Sacra, empregadas do fogar e cuidadoras, mulleres vinculadas no ámbito ferroviario, as mestras rurais e educadoras, as praceiras e vendedoras dos mercados locais. Queremos que a recuperación desta memoria colectiva constitúa unha ferramenta clave para avanzar na igualdade real, promover o coñecemento histórico e fortalecer a identidade local desde unha perspectiva feminista. Por todo isto, por todo expresado, o Grupo Municipal do BNG propón ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Deseñar e poñer en marcha un roteiro das mulleres en Monforte de Lemos que inclúa tanto a mulleres de relevancia histórica como a memoria das mulleres traballadoras e anónimas. Instalar sinalización específica nos distintos puntos do roteiro mediante panis informativos, placas identificativas ou outros elementos interpretativos e incorporar códigos QR en cada un dos puntos sinalizados que permitan acceder a contidos ampliados en formato digital. Impulsar a colaboración con asociacións culturais, centros educativos e colectivos locais. Integrar este roteiro dentro da oferta cultural, educativa e turística do Concello e garantir que o desenvolvemento do proxecto se realice desde unha perspectiva de igualdade e memoria feminista. De momento nada máis. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Loaces. Don Germán. Sen nada, como xa dixemos na Comisión Informativa, que vamos a apoiar esta moción porque nos parece correcta e oportuna. Gracias. Moi ben, moitas gracias. Doña Cati. Sí, moitas gracias. Señor alcalde, hoxe leu unha carta que escribiu outro alcalde. Non foi capaz de vostede escribir unha carta propia. Entón, logo se queixa que chame limitados. Non me ponga máis, por favor, sobre a mesa as cousas. Esforcese máis no entendemento das mocións e nos argumentos que fan, e mellor, pois, non decimos esas cousas. Señores do Bloque, é de traca, tamén lles digo, voulles decir, señor Loaces, sei que vostede aún se esforza máis neste asunto, en dar a cara neste asunto. Pero claro, non é fácil. Ser nun pueblo dar a cara con todo o tema, xa falamos na moción da dimisión do señor alcalde, xa vimos como se puso o alcalde
non pois de enfadado porque o señor Germán e nos traemos a moción de dimisión, pero que vostedes non foron capaces todavía de traer tampouco unha moción desa envergadura, solicitando a dimisión. O sea, vostedes que tanto presumen de protección das mulleres, de que as mulleres hai que creelas solo porque denuncien, de que, bueno, de que hai que protexelas, vostedes despois non son capaces de traer e defender unha moción. Así, apoian a moción que traemos nós, pero que traen esta moción de roteiro das mulleres, para min, para maquillar esa falta de firmeza que está a acontecer no Concello de Monforte e facerlle ver pois as mulleres do bloque que son feministas, son mulleres, bueno, elas presumen de feminismo, facerlles ver que sí que se preocupan por elas e polas mulleres. Esa é a nosa opinión. Mire, non sei se non o fan, non son máis contundentes por medo ás represalias do alcalde. De feito, o alcalde aquí xa un pouco menos que amenaza por se seguimos falando desto. Sí, que a ver se eu non digo presunto e a ver que vou facer, porque como vostede non din presunto delante da palabra de acoso sexual, entón igual tamén, bueno, en fin, na súa maneira de falar, así, infundindo medo. Non sei se por eso, non sei se por o bloque de Lugo, que como mantén o goberno co voto del, pois tampouco poden ser moi firmes, non sei se están negociando un goberno por detrás con eles por se o alcalde lle sale mal o asunto, non sei a realidade. O certo é que lles está costando mostrar firmeza. E, si, señor Emilio, o señor Vaces aún é máis firme, a vostede costalle un pouco máis, pero igual porque, repito, está igual intentando negociar pois o que poida pasar despois deso. O que está claro que a proposta é moi bonita, é un roteiro das mulleres, de poñer en valor o nome das mulleres no Concello. Nós, mentras existan dúbidas, porque existir existen, por moito que o alcalde diga son inocente, existen mentras hai estamos pendentes de que haxa unha resolución judicial que ojalá lle sexa favorable o antes posible. Mira o que lle digo, ojalá isto se resolva en 2 meses si pode ser, pero mentras exista esta situación non nos vamos a abster, o sea, non vamos a celebrar que encima aquí o equipo de gobernos, o Grupo Socialista e apoie esta iniciativa, inauguremos un roteiro de mulleres, o que nos facía falta. Eu creo que esta moción é para traer cando se resolva a situación que está sin resolver todavía institucional no Concello. Esa é a nosa opinión. De todas formas, como o espírito da moción non é negativa, todo o contrario, vamos a absternos. Nada máis e gracias. Pues moitas gracias, doña Cati. Señor Torres. Bueno, ahora que ya sé que todas las competencias en materia de igualdad están suspendidas hasta que esto se resuelva, tenemos un largo interregno para volver a debatir estas cosas, según ha dicho la portavoz del Partido Popular. Mire, yo, de un al grano, yo celebro que el concejal de Beregal le gustase la exposición que se realizó con motivo del 8 de marzo, que pudo contemplar el cardenal, la compañía que recoge una muestra de mujeres pioneras y relevantes, entre ellas Ramón Fortina, María Mira Casabamonde. Señor Vaces, este alcalde y su equipo de gobierno ya trabajarán por los derechos y por la igualdad de las mujeres mucho antes de que muchos de los que estamos aquí fuésemos concejales o incluso igual estuviéramos nacidos, no lo sé, la edad de cada uno. En cualquier caso, yo creo que a usted, si me permite, que se lo diga, a ocasiones toma una deriva hacia el populismo, pero que luego no predican con ejemplos de gobierno. Y me explico, mire, una cosa es igualdad y otra es exclusión. Y de cara al futuro, este equipo de gobierno tendrá en cuenta todas las propuestas que tenemos sobre la mesa, porque hay varias posibilidades y no queremos que ninguna de ellas sea excluyente de otras. Queremos roteros integrados por monfortinas y monfortinos. Por eso nos vamos a abstener en su moción, porque ya estamos trabajando más en esa dirección y lo haremos cuando sea el momento oportuno. La verdad es que estamos haciendo tantas cosas por Monforte que no nos da tiempo a hacerlo todo junto, pero el momento llegará. Muchas gracias. Gracias, señor Torres. Señor Vaces, segundo turno. Vou encender o micro. Non entendí moi ben, creo que están preparando un roteiro de homes e mulleres, de personaxes relevantes monfortinos. Vale. Nada, teño un seguinte turno para... Sí. Despois, bueno, aquí a voceira do Partido Popular, pois, leccións de feminismo do Partido Popular, que repito, claro, que nos ven a falar de
outros gobernos, do BNG, claro, cando lle podemos decir que eles gobernan en concellos, en comunidades autónomas, con xente que nega a violencia machista. Entón, é difícil, claro, se vostede vai a outros concellos, se extrapola isto a outras localidades, non podemos recibir leccións de feminismos do Partido Popular, non de vostede en concreto, pero do Partido Popular. Entende? E, bueno, parece como que agora, calquera proposta do BNG, pois parece como que hai ordes de partido de que contra o BNG algo deben ter esquisas ou deben ter certo medo e deben ter ordes de partido de ir contra nós. Ten toda a pinta. E nada, de momento nada máis. Eu creo que esta é unha proposta perfectamente asumible, non estamos falando de grandes investimentos, nin obras faraónicas, para iso, bueno, xa están outras cousas, non? A fonte e a ponte. Estamos falando simplemente de vontade política, de decidir como queremos contar, que queremos poñer en valor como cidade, porque, ao final, é unha cuestión moi sinxela. Que relato queremos para Monforte? Un relato incompleto? Ou no que a metade da poboación non aparece? Un relato xusto? No que nos recoñecemos a todas as persoas que fixeron posible o que xe somos? E non sei, a verdade é que me sorprende moito os seus argumentos para votar en contra ou absterse, a verdade. Nada máis, de momento, moitas grazas. Moitas gracias, señor Luaces. Don Germán, segundo turno. Renuncia ao turno. Doña Cati. Pois miro que enderexa o Grupo Socialista o papel da muller na sociedade de Monforte, que apenas falou, o cero. En cambio, cando é para defender o alcalde, madre mía, tírase aí os 6 minutos completos e temos que escoitar de todo. Pero para falar do papel da muller na sociedade, se a miña iniciativa pareceme correcta, señor Luaces, pareceme correcta porque creo que ten vostede razón, que hai que concienciar a sociedade e a comunidade de que existiron ao longo da historia moitísimas mulleres que fixeron moito e que estiveron tapadas. E aquí en Monforte pasou igual, estou totalmente de acordo con vostede, pero estou enfadada e enoxada, e non ten que ver coa dirección do Partido Popular de Galicia, ni siquiera con os meus compañeros. É algo xa persoal, digo yo de verdad, porque estou moi enoxada de que non sexan capaces vostedes de presentar unha moción de dimisión cando estou segura que coinciden con os nosos argumentos e que o dixeron no debate de que creían que era malo para a institución que o alcalde seguira no seu papel como alcalde, pero traen esta iniciativa non sei se para disimular que realmente as mulleres lles importan. Por eso, molestoume a mí e molestounos a todos este tipo de iniciativa. Creo que non é o momento de traela, porque primeiro se ten que resolver o que se ten que resolver. Imagínese vostede que os señores do Grupo Socialista e o alcalde apoianlle a moción. E ademais fan o roteiro de mulleres. Pois que ven? Inaugurando un roteiro de mulleres cando o alcalde todavía non se aclarou a súa situación e vostedes aí detrás. Non me pareceu adecuado. Francamente, non me pareceu adecuado, a pesar de que o fondo da moción pode ser interesante. Por eso vámonos a abster, non vamos a votar en contra. Pero mire ben que o señor portavoz do Partido Socialista apenas interesou este asunto, incluso bostezou, cando estábamos falando, que sempre bosteza, cando falamos de feminismo, por certo, fíxese ben, o pouco que merecen, eu creo, o trato prudente que lles están dando. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati. Xa vemos que o esteo de prudencia entre vos e usted pouco lle queda. Señor Torres, segundo turno. Perdón por la interrupción, señor Luaces. Iba a hacer una aclaración y me despisté. Bueno, tomé nota de los consejos de doña Katia, porque usted, fíjese a ver de quién se fía. Ya le he dicho que cuidado con arrimarse al Partido Socialista. Por favor, doña Katia, vamos, si le parece, vamos a contestar lo que a usted le venga bien cuando usted dice lo que le da la gana. Vaya, vamos a ser un poquitito respetuosos con lo que dicen los demás, ¿vale? Yo contestaré lo que me parezca oportuno y en el mismo tono en el que usted me habla a mí. Fuera de ahí, yo lo único que hago es responder a lo que se me dice, porque la propuesta no era mía. De cara al futuro, le decía, señor Luaces, que se tendrán en cuenta todas las propuestas que tenemos sobre la mesa. No es un compromiso de ejecución. Simplemente, pues bueno, que se valorará en el momento oportuno y tal. Lo que sí no tenemos, tenemos claro, poder decir discrepancias, lo que le dije, que es de monfortinas y monfortinos. Es decir, entendemos que la igualdad es necesaria, pero la exclusión es una cosa diferente. Entonces, habrá que valorar más detenidamente en qué cuestiones se hace para todos y en qué cuestiones se hace para uno solo. De ahí lo que decía, de que me parece que, bueno, es una manifestación
que deriva un pouco hacia el populismo, ¿no? Sin entrar en profundidades, como hizo doña Katia, pero sí que entiendo que parece que se busca el favor de un colectivo, cuando en realidad tampoco veo ningún motivo para que no puedan caminar al lado los que son de distinto sexo, o algo así, más o menos. Vale, nos vamos a abstener, eso es todo. Gracias, señor Torres. El turno de peche. Señor Luaces. Sí, nada, simplemente contestar o tema das nosas mocións, as que traemos e as que non traemos, creo que as eliximos nós, eliximoslas moi correctamente, sabemos que se van a debatir certos temas, co cal non temos por que gastar unha moción para debatir o tema. Fomos sempre moi taxantes na nosa postura, expresámoslo en numerosas ocasións, seguimos mantendo a mesma posición por coherencia. De feito, nalgúna ocasión nos felicitaron pola nosa intervención sobre o tema, entón non entendo non sei, non quería decir a súa posición ou a súa argumento para non votar a favor. Teremos unha moción que creemos que é perfectamente lexítima, oportuna. Polo 8M nos fixemos unha actividade dentro do propio BNG Monforte con esta mesma proposta, nos fixémola dentro do noso partido. Foi unha actividade preciosa e creo que podería ser algo moi atractivo, incluso a seu compañeiro que lle encanta por atractivo turístico, é o que lle gusta a él, non? Atraer turismo, pois incluso pode ser un alicente para visitar Monforte. E o respecto do tema de se é excluinte ou non, non é excluinte. Este roteiro de mulleres, como hai outros de homes, como haberá outros de mulleres e homes, e pode ser un pouco incluso de discriminación positiva. Non nos disgusta esa palabra ou esas palabras. Discriminación positiva non nos disgusta. Creemos que fomenta a igualdade a discriminación positiva. Nada máis. Moitas grazas. Sí, porque me lo diu personalmente e puxo en valor a portavoz do Partido Popular. Mire, sí, porque puxo diferencia dun concello a outro, nombrou polo nombre e dixo que dubidaba da... Mire, moi fácil. O BNG foi a primeira forza política desta corporación en pedir a dimisión do alcalde. Aquí, en vivo, en directo, sin anestesia. No pleno que vostedes se marcharon. Punto primeiro. Punto segundo. Non vou aquí a facer o teatro de vir a insultarnos a súa jefa de Galicia, o PSOE e o BNG, e non vou reproducir os insultos porque me dá vergoña, que estou esperando ainda unha certificación pública aquí en Monforte, e aos 15 días mandar unha carta solicitando colaboración para sacar ao alcalde con non sei con quen. Eso é infumable, eso é vergonzoso, indigno políticamente. E agora ven e dicen que ustedes non hacen por el feminismo, queren salvar la imagen ante sus compañeras. De que me está falando? Hai que ter un poquinho de sentido común. Gracias, Emilio. Gracias. Bueno, iba a decir, doña Cati, que a verdad que vostede hoxe estuvo pouco afortunada. Deseño mellores tempos. Mire, usted anda ca doble cara, non? Eso de, bueno, mire, como o alcalde del PP hizo unha carta, usted non hizo, porque o alcalde do PP ten que preocuparse porque ten elementos de prueba. En meu caso, non. Por lo tanto, non é o mismo. Eu xe dixe, xa falará a xusticia, non se preocupe. E a ver que dice vostede despois. Quero vela, eh? Porque eso de que dice que le salga bien. Sí, pero si pode o chincho. Si pode o chincho. E digo, usted a xusticia, pero a mí mañá xa non tiña que haber empezado. Fíxese vostede, xa non tiña ni que haber empezado. Pero digo yo a cousa, mire, traer a mesma moción entre o PP, con todos os respectos, experto Monforte, de por sí xa é raro. Como decía o pai de Julio Iglesias, raro. E xa coincidiron varias veces. Non unha sola. Se por sí xa é raro. Pero eso a mí non me cabría. Dicía que se cabría. No, que va, porque mentres estén entretenidos nesto, supón que Monforte vai moi ben, porque non teñen outra cousa que facer. Non se dan cuenta? E o BNG, como dicía agora o señor vocero, o señor Luaces, é moito máis listo, porque trae cousas que lle preocupan, polo menos ao BNG, de cara á gobernabilidade do Concello. Vostedes non. Vostedes queran ocupar o tempo a ver se debilitan o alcalde. Pero non se dan conta que os ciudadanos están pensando noutra cousa. Non se dan cuenta que ven que isto é unha patraña, que é un invento, que é un montaxe. É que vostedes están colaborando
a ver se debilitan o alcalde e sacan un concelleiro máis. Non se dá cuenta disso? Pero, hombre, por favor, doña Cati. En fin, bueno, señor Loaces, sometemos a votación a moción do BNG. Votos a favor. 3 votos a favor. Votos en contra. Non hai. Abstencións. 14 abstencións. PSOE. E o alcalde. Pasamos ao punto número 11, que é unha moción experta un forte grupo mixto que necesita algunha aclaración esta moción, que vostede retirou da outra vez por, bueno, cuestións súas, que todos recordamos, e vostede trae aquí 4 puntos, dos cuales 2 sí se corresponden cunha moción e o terceiro e o cuarto non, porque son preguntas e as preguntas non se votan, non son acordos. E, por lo tanto, entendendo ben a cousa e querendo, bueno, porque podíamos non calificala. Teria que dicir, oiga, escolla usted no próximo pleno unha cosa ou outra. Pero entendemos que, bueno, que sí, que non pasa nada. Podemos debatir os 2 primeiros puntos como moción, pero as 2 segundas ten que escoller ou ben mantén estas preguntas como preguntas ou ben as que presentou e decaen estas. Pero que non se vai a votar preguntas que cal é unha empresa contratada ou quen lla recomendou, eso non se pode votar porque non é votable. Son preguntas. Entonces, vostede ten que decidir despois cando chegue o momento. Ahora mesmo que vamos a debatir o punto 1 e o punto 2, que eso sí son propostas de acordo, e, por tanto, é moción. Aclarado isto, dictamen da comisión, por favor. O dictamen é favorable á proposta con voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal experto a Monforte e Grupo Mixto e 8 abstencións. Do señor alcalde e dos señores concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do concelleiro e da concelleira do Grupo Municipal do Partido Popular e do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra don Germán. Sí, como somos un grupo asambleario, o que vou facer é retirala e que volvan a facer, porque non son o que fai as mocións. Moitísimas gracias. Número 12, que é dación de conta de resolucións da alcaldía de datas comprendidas entre o 18 de febreiro e o 24 de marzo. Punto número 13, dación de conta do plan de orzamento do 2027, 2028 e 2029. Punto número 14, dación de conta do informe anual de intervención das contas justificativas de pagos a xustificar e dos anticipos de caixa fixa do exercicio 2025. Punto número 15, dación de conta de informes de omisión de función interventora, expedientes 1641, 225 e 3067/2026. Punto número 16, dación de conta do informe de intervención global de reparos 2025. Punto 17, dación de conta de resolución de peche e liquidación do orzamento do Concello e do Instituto Municipal de Drogodependencias do exercicio 2025. Punto 18, dación de conta das actas da Xunta de Goberno Local das datas 16 e 23 de febreiro, 2, 9 e 16 de marzo de 2026. E, por último, rogos e preguntas. Hai presentadas en tempo e forma unhas preguntas de experta Monforte e no día de hoxe se presentaron tanto do Partido Popular como do BNG que sinceramente, xa lle digo, non me gusta nada esa costumbre que collen últimamente, así que terán dereito a formulalas, pero non llas vou a contestar e para o seguinte pleno xa non as formularán, porque xa estarán formuladas. Así que, eso que quede claro, non se pode formular 2 veces. Se as formulan hoxe, se contesta no próximo, pero sin formulación. Así que, en primeiro lugar, ten a palabra don Germán para presentar as súas mocións e as súas preguntas e os seus rogos. A moción retirei.
Pregamos teñen a ben arranxar as inundacións diarias nos vestuarios da piscina municipal da Pingala recentemente inaugurada. Pregamos lle teñan a ben arranxar e limpar as cunetas da rúa Fermín Bouza Brei para evitar inundacións nas casas da contorna. E as preguntas son: estivo presentado a exposición pública o proxecto do caseto colocado no barrio das Pereiras de Bullade? E a segunda é: de que fecha a que fecha estivo presentada a exposición pública o proxecto da nova fonte do Parque dos Condes? Pois moitas gracias. En relación coa primeira pregunta, decirlle que o bombeo de Bullade non ten que estar en exposición pública, non é unha obra que ten que estar en exposición pública, non se trata dun novo abastecemento, é un proxecto do ano 2024, obra de 2025, trátase dun bombeo para dar presión a unha instalación existente e non ten nada que ver con augas de Galicia, dado que nos pertenecemos á Confederación Hidrográfica Miño-Sil e é unha obra menor que non necesita exposición pública, en relación coa primeira pregunta. En relación coa segunda pregunta, dicirlle que non ten obriga de estar, non tiña obriga, por tanto, non tiña obriga de expoñerse ao público por un tempo determinado e que estuvo exposto ao público no momento que se licita e, por tanto, está exposto no Ministerio de Hacienda o que, bueno, como se chama, onde están todos os contratos e licitacións do conxunto do Estado, entón non me sale a expresión, pero a plataforma, sí, perdón, a plataforma de contratos do sector público do Ministerio de Hacienda. Por tanto, está ao público de toda España, non só de Monforte, sino de toda España. E iso é o que lle podo contestar. Igual que hai medios de comunicación de aquí de Monforte que miran moi ben todo isto, sacan a veces noticias da prensa das licitacións, pois é onde hai que mirar, no sector público, onde se publican todos os contratos. Bien, don Germán queda respostado e agora formule, eu tiña aquí, en principio, había posta na mesa cando cheguei do Grupo Popular, así que ten a palabra. Sí, non reformulamos, pero hai unha pregunta pendente do anterior pleno, vale? Non a reformulamos, pero para que nos conteste hoxe. Vamos coas preguntas de agora. Pois eu creo que estaba todo contestado. Non. Estou equivocado? Non. Bueno, pero habrá que mirar. Entón foi un error, habrá que mirar. Non yo discuto porque ahora mismo, sinceramente, non o sei. Si quero ya recordo, pero se non o deixamos e a repasa, xa, que deixei o papel, ademais. Si, pensamos que non, pero vamos, igual é un error, igual é un error. En isto non yo afirmo. Ben, as preguntas deste mes, que sabemos que as pode contestar o mes que ven, xa lle deixamos copia tamén, que entendemos que queira telas. Mira, o pasado 22 de setembro anunciaba moi orgulloso a implantación no Porto Seco dunha empresa madereira, dicindo cousas como que por fin vamos conseguir que el Porto Seco tenga vida, inversión de 29,5 millóns de euros, para poner en marcha esta nave, va a generar 34 puestos de trabajo directos e máis de 500 empleos indirectos. 6 meses despois, en que punto se atopa a instalación e posta en marcha desta empresa? Segunda pregunta, despois de coñecer polos medios de comunicación, porque nós non tivemos acceso ao proxecto da Ponte do Malecón, nos remitiron a Confederación Hidrográfica Miño-Sil, sabemos que ten un coste programado de 5 millóns de euros. Gustaríamos saber como van conseguir a financiación para este proxecto. E logo os rogos, visto que estivemos repasando unos vídeos que sacamos, rogamos que cando fagan inversións urbanas de reparación de firmes nas estradas do Concello o fagan con eficacia e eficiencia e non tantas chapuzas como aconteceu co arranxo da vía entre a Vide Distriz, aí vai outro vídeo, xa lle aviso, ou coa Rúa Lagares. E o seguinte rogo, que sexan máis serios e responsables, por favor, coas peticións de acceso á documentación que facemos os concelleiros da oposición e procedan a facilitar a última documentación que lle solicitamos. Levo 3 veces solicitando o convenio firmado en novembro coa Confederación Hidrográfica. A primeira vez remitíronme a xaneiro, agora a decembro, que non sei xa onde está ese convenio, é o que firmou vostede do saneamento de 7,9 millóns de euros. E o acceso ao expediente da Ponte do Malecón completo, non no que está a Confederación Hidrográfica Miño-Sil. Todo o expediente que vostedes teñen desde que iniciaron a idea ata a día de hoxe. A ver se é posible, por favor. Gracias. Moitas gracias, doña Cati. Mire, hai unha cousa que si lle vou contestar, porque a pongo a vostede diante do espello. E segundo, agora lle vou contestar isto, pero a segunda pregunta que fixo, si é bo que se vaya enterando
de a que ten dereito e a que non ten dereito. É bo, porque non llevamos a facer de secretarios a vostede. Para iso teñen, cobran, o que se dá ao grupo, para que o miren, para que impriman, esos gastos son para os gastos, estos non son para outra cousa. Mire, ai, Dios mío, mire, usted sabe o que é isto? Isto é o proxecto da empresa HM Timber, ou HDM Timber. Este proxecto. Sabe que non lo mandou ao Concello? A Xunta de Galicia. A Xunta. E usted non se entera. Isto ven, doña Cati, de verdad, debería ser máis prudente. Isto ven da Xunta de Galicia. Consellería de Industria. E nos pasan para que informemos de si a urbanización que eles se pretenden se adapta ás normas do Porto Seco. Isto lo mandou a Xunta. E, por certo, denegoulle a solitude que fixeron de proxecto estratégico. Negaron ya. Fíxese vostede o que vostedes queren. Fíxese vostede o que vostede quere que veña Industrias para o Monforte. E sabe por que anunciamos? Sabe por que anunciamos? Non digo, por que non? Se sabe usted, conteme, porque eu non sei, o único por que os anunciamos nós. E sabe por que anunciamos nós? Fíxese vostede de verdad... Eso de Colorado, Eso de verdad... É cuestión de que alguén diga que cala a boca. Igual cando foi o tema das festas. É dicir, non somos tontos e llevamos a dar dinheiro a usted para que faga as festas. Teña cuidado, porque estas cousas, amigo, xa sei que foi por eso. E sabe por qué? O fixemos, porque non o pediu a empresa. Porque, sabe usted, eu sei quen falou comigo da empresa. Eu sei. E veu a Monforte aquí voluntariamente, que non trouxemos as gastas con a corda. Veu voluntariamente a presentar o proxecto. Así que, se vostede non ten información que lla dean, pero este proxecto nos mandóunolo a Xunta de Galicia a través da Consellería de Industria. Este é. Así que este xa queda contestado. Pregunte usted na Consellería de Industria e pregunte usted, como acaba de decir, de verdad, ustedes son traidores, Ustedes son traidores. O sea, ustedes, porque non o presenten vostedes, xa lle quitan ou castigan de non ser proxecto de interés estratégico. Ese axuda que poñen vostedes, acaba de dicirlo ese señor. Acaba, eso, debo non entender. Sí, vou non facer, pero non fale usted, non fale. Don José Luis, ten razón don Germán. Vostede dixo que dixo e eu sei o que dixo. Por lo tanto, agora o que dixo das festas tamén. Cando dixo non íbamos a dar diñeiro para que vostede faga as boas festas, non somos do género tonto. Eso dixo usted. Así que, de verdad, o que é unha pena é que vostedes voten para atrás axudas a un proxecto estratégico para o Monforte, porque chamo a atención, señor José Luis. Isto non é no seu ámbito. En fin, onde pode falar o que queira. Non é ese. Aquí estamos nunha institución. E hai que respetarse uns aos outros. Así que, doña Cati, que lle quede claro. Xa sabe a información. E outra, ahora mesmo non lle vou a contestar porque quero contestarlle ben. Eu vou a contestar ben. Porque, de verdad, estáse poñendo usted en evidencia. Estáse poñendo usted en evidencia. Don Emilio, as súas preguntas. Ben, rápidamente. Rogos. Os rogos e as preguntas son... Mira, o primeiro, rogamos ao goberno municipal que esta empresa Aqualia a solucionar os problemas de presión de auga e caudal, que non pon aquí, pero durante as primeiras horas do día temos queixas de os abeledos, unha chantada, esa zona, que ás mañás hai moi pouquiña auga, sale casi un pouco máis dun fío. Sabemos que a presión ten obriga aos edificios, sobre todo as partes altas de ter a bomba, para un sitio de bombeo, pero pasan os primeiros, pasan as viviendas unifamiliares e demais, e estáse repetindo isto fai 15-20 días para aquí. E costame, que é certo. Ese é un rogo, que se busca a solución, se que ten. E o rogo 2 é que rogamos ao goberno municipal
a que siga, pois xa se fixo algo, mellorando esa eliminación de barreras arquitectónicas en espacios públicos. Somos conscientes de que algo se fixo, que se fixeron xa cometeron, pero pois sí, bastante, pero non chega, non abonda. A xente, pois, tardanos esas queixas. Quero dicir que estas preguntas e estas rogos, a preguntas igual así, pero rogos só trasladamos peticións dos veciños, que quero pensar que tamén lle fan a vostedes. E a pregunta que xa vai ser así durante o resto de ano, que xa contestará para o mes que ven, cantas persoas usan o autobús rural no mes de marzo. E a pregunta número 2 é se ten pensado o goberno municipal en facer melloras nas beirarrúas da carretera Ourense entre a Rúa Beguiña até a circulación, hasta a circulación está mal escrito, perdone, circunvalación, estaba escrito aquí mal, da Rúa Beguiña ata a circunvalación. Porque tamén hai queixas de que están deterioradas, entonces, pois, se teñen pensado facer algo, e non o queren dicir, pois así a mellor evitamos unha moción para o futuro. Gracias. Pois moitas gracias, don Emilio. De todas maneiras, eu lle recomendo que se lea vostede o regulamento. Recomendo que se lea vostede o regulamento orgánico e para o tema de robos e preguntas, para o tema de robos e preguntas. Léao, por favor, e despois se comparte se vai contestar vostede mesmo. Dito eso, levantamos a sesión. Moitas gracias.